Considero como de la casa de la familia. No, y porque tenemos muchas ganas de micro y si te das cuenta, hablamos antes de que tú nos saludes. O sea, lo hacemos mal. Sois unos críos ávidos de micrófono. A ver, hay que decir que Chris, eres tú la que habla siempre antes, porque tú me has dicho, Edgar, ¿tú cómo le llamas? Y yo no le digo nada, fuerte, Pues fuerte, callaos todos, callaos de una vez, porque además está a punto de entrar alguien que manda mucho. Alguien que manda, iba a decir demasiado, pero nunca es demasiado. Empieza este programa. Transmite la SER. Los domingos, de 12 a 1. Hoy el viento sopla más de lo normal, las olas intentando salirse del mar, el cielo gris y tú no lo podrás cambiar. Edgar, Cristina, hay una cosa que tiene mala prensa, que son los libros de autoayuda. Bueno, sí. Pero hay un consenso en que no funcionan del todo bien. Sin embargo... Vende humos, sí, esas cosas. Exacto, dicen eso, ¿no? Sí. Que solamente benefician al autor y todo eso. Sin embargo, hay un libro de autoayuda que yo siempre he defendido, y mucho. No está escrito por cualquiera. Lo escribió Bertrand Russell, el premio Nobel filósofo, un tío impresionante. Y escribió un libro llamado La conquista de la felicidad. Y en él, yo cuando lo leí de jovencito, leí una cosa que me pareció preciosa y hablaba de trucos para ser feliz. Y uno de ellos era tener varios intereses. ¿Por qué? Él lo argumentaba con su lógica aplastante. Si solo te interesa una cosa, si algún día te falla eso, no te queda nada. Pero si tienes varios intereses, hay más posibilidades de que alguno funcione, alguno te quede, ¿no? Esto es un poco como aquello de no poner todos los huevos en la misma cesta, ¿no? Tenerlos repartidos por si pincha alguno. Es eso. La gente como tú, de una aldea, tiene toda, dice estas claro, cosas. yo tengo siempre que buscar la equivalencia que tenga que ver con animalitos. Exacto, pero Bertrand Russell lo argumentaba, digamos, de otra manera, Está ¿no? quedando como muy taza, frase de taza todo, Sí, ¿eh? pero en el fondo es real, ¿no? Si uno tiene varios intereses. Bien, me gustaría hoy empezar hablando con una persona que tiene relación con esta casa. La hemos traído para hacerle la pelota. ¿Ah, sí? Y sobre todo Pero para que ella nos la haga a nosotros. Porque es la directora de la cadena SER. Montserrat Domínguez, buenos días. Hola, buenos días. Vaya encerrona, ¿eh? Hombre, totalmente. Un domingo tan espectacular, qué bien. Antes de que los oyentes digan, claro, le vais a hacer la pelota. Sí, le decimos Bueno, sí. ya lo has dicho. Sí, lo decimos que sí, y así... Más nos vale. Más sí. nos vale. Decía lo de Bertrand Russell porque Montserrat Domínguez el otro día me comentó una cosa que me pareció preciosa. Ella, además de tener pasión e interés por la radio, evidentemente, desde hace un tiempo, ahora nos dirás cuánto, te interesan los pájaros. Te has obsesionado, en el buen sentido, por los pájaros. Cuéntanos. Sí, me he hecho pajarera. Pajarera. Qué concepto Sí, tan chulo. Sí, claro, porque luego hay niveles, ¿no? Hay ornitólogos aficionados, hay muchos. Aquí tenemos a Gran Carlos Dita, del que hemos aprendido tanto de los pájaros, pero yo hace un año sí empecé a leer más. Jonathan Franzen es un autor que ha escrito mucho porque es un muy buen ornitólogo. Jacinto Antón, siempre que escribe sobre pájaros, transmite ese entusiasmo. ¿Y sabes lo que ocurre? Que es como si te pusieras unas gafas de realidad aumentada. Wow. Una vez empiezas a fijarte en los pájaros y a tratar de ver las diferencias que hay en todas las especies. Esto es un gorrión, esto es una gaviota. No, es que hay muchos tipos de gorriones y de gaviotas. Empiezas a ver todo lo que te rodea de una forma distinta y ya no puedes caminar por un parque o por una playa o por un bosque Sin escuchar ahí, claro, ¿no? sin que todos los sentidos se agudicen. La vista, por supuesto el oído, porque de repente detectas y luego, claro, ya vas con unos prismáticos. Yo encontré una guía de campo de aves que es clásica, la de Roger Peterson, la encontré ahí en una librería de viejo, que es una belleza. Aprendes a distinguirlos, aprendes también el canto, eso es muy complicado, pero supongo que con experiencia lo consigues. Claro, diferenciar. Y están en todas partes. Pero esto, Claro. En todas partes, en el parquecito urbano más pequeño. Estamos rodeados, claro. Estamos rodeados. ¿Y es cuándo una te dio maravilla. esto? Es decir, ¿en qué momento tú dijiste, hoy los pájaros? Y empezaste a estudiarlos, a interesarte. Os digo porque muchos oyentes pueden... No los pájaros, pero otra cosa, ¿no? Otro interés se les puede despertar en cualquier momento. En cualquier momento. ¿Cómo Pues, fue en tu caso? Yo creo que fue a raíz de la pandemia, de
todos tuvimos que prestar mucho más atención a ese trocito de terreno, de terraza o de balcón, en mi caso, en el que te fijabas más porque pasabas más tiempo mirando esa primavera que explotaba alrededor nuestro y de la que no podíamos disfrutar. Y porque había mucho silencio, ¿no? Entonces escuchaban más los pájaros. Exacto, Cris, exacto. De repente los pájaros empezaron a trinar de una forma que no sé si porque no había tantos sonidos en la calle o porque nosotros lo percibíamos como un regalo. O como diciendo, aquí mandamos nosotros ahora. Claro, nos hemos vuelto los amos del territorio. Y luego me apunté a SEO, a la Sociedad Española de Ornitología, SEO BirdLife. He hecho un par de salidas al campo con ellos, que tienen unos cursos que os recomiendo. Son salidas, ¿no? Te haces un pequeño cursillo con ellos, sales al campo, te vas con unos prismáticos y con un grupo de gente que le interesa también. No necesitas tener un nivel, sino sencillamente un interés. Y entonces aprendes a empezar a distinguirlos, qué es el obispillo, por qué el vuelo balístico es distinto del otro, y ahí aprendes poco a poco y ya te atrapa. Qué bonito estar hablando con la directora de la cadena SER, pero no de la cadena SER ni de radio, sino de pájaros. Yo te propongo una cosa, ahora que mandas aquí en la radio y que tienes este interés por los pájaros, ¿por qué no cambiamos los pitidos horarios que cada hora nos dicen la hora en punto que es? Escuchemos los pitidos horarios, mira. Es frío, es una cosa fría, muy... Son tradicionales, muy claro. electrónica. Muy... ¿Por qué no los cambiamos por 6 golpecitos, 6 trinos, como por ejemplo estos? Mira, ¿ves? Qué bonito. Y este más largo, mira el largo. Son las tal. Y tú imagínate que cada hora, cambiando a lo mejor el tipo de pájaro, que cada hora la cadena SER se diferenciara de todas las emisoras porque tiene trinos, cantos de pájaro. Y además latiendo al mismo tiempo que la naturaleza, es decir, las aves que son las más madrugadoras, las que empiezan a salir por la noche, y de forma que tú ya no solamente tienes que escuchar la hora que es, sino que en cuanto escuchas e identificas el canto de ese pájaro, de esa ave, ya sabes si es por la mañana, si es por la tarde, si de madrugada. Y por estaciones, lo podemos acompasar, por estaciones, cuando vienen las golondrinas. Claro. Qué buena idea ha tenido la directora. Qué buena idea ha tenido la directora. Qué lista es nuestra directora. Un aplauso a nuestra directora. No para. Ortega, y tú que eres muy concursero, podíamos hacer un concurso también con los oyentes. Bueno, que adivinen qué pájaro es el que estamos escuchando o cuál es el que nos está dando las señales. Se acaba de transmitir la SER, empieza a ser ave. Los trinos horarios de las 5, ¿qué pájaro es? ¿No? Oye, por cierto, hablando de pájaros y de locutores, tú tienes mucha experiencia con las voces de los locutores de la cadena SER. Son tus empleados, aunque tú digas que no. A ver, tú eres la jefa. Hombre, aquí todos, no. A ver, hasta ahí en podíamos ningún momento llegar. te ha dicho que no. No. Todos nos cuadramos ante compañeros de camino, vale, compañeros. Pero para mí eres la jefa y es que lo eres técnicamente y punto, ya está. Sí. Yo creo que como tienes esta obsesión en el sentido bonito, ya digo, este interés, esta pasión, sí, mejor, esta pasión por los pájaros. Si hubiera que hacer algún paralelismo, por ejemplo, perdona que te meta en un brete, pero por ejemplo, Ángeles Barceló, ¿qué pájaro sería? Escuchemos la voz de Ángeles. Hola, muy buenos días. ¿Recuerdan los primeros compases de la pandemia? Si fuera un pájaro, ¿cuál sería Ángeles? Ay, pues mira, como estamos latiendo al ritmo de la naturaleza, a mí ahora me lleva a pensar en una golondrina. Golondrinas. Qué bonitas. Porque tienen un canto precioso también, porque luego son unas aves que hacen un vuelo acrobático de precisión. Es una delicia, ¿no? Verlas, sobre todo en esta época cuando empiezan a venir. Tienen una aerodinámica brutal y bueno, para llevar un programa como Hoy por Hoy y hacerlo con la maestría con la que lo hace Ángeles, bueno, tienes que ser muy precisa, ser capaz de sobrevolar y de afrontar situaciones muy distintas, desde coberturas informativas muy duras, como es la guerra, a entrevistas duras también, en algún caso con políticos y protagonistas de la actualidad, pero luego también con toda esa parte hermosa que tiene el Hoy por Hoy tú fíjate con la gente música interesante que hace cosas divinas. Con la sintonía de Hoy por Hoy, imagínate, mira cómo queda la golondrina. Bien. Hoy por Hoy, con Ángeles Barceló.
Esto nos lo va a comprar. Después unos pitidos de golondrina también. Claro. Exacto. Además, alguna entrevista es a algún pájaro, que no diremos nombre, pero es a algún pájaro. E incluso algún buitre. Sí, por ahí va yo, sí. ¿Y Aimar Bretos qué, Montserrat? Ahí, sí. ¿Qué pájaro sería? ¿Qué pajarico sería Aimar? Aimar. A ver, Aimar es muy perfeccionista, ya sabéis que le gusta tenerlo todo controlado, que en las entrevistas coge al entrevistado, mira, un pájaro carpintero, no, un pito real. Pito real. Sí, es que además el otro día vi uno y conseguí identificarlo en el retiro, lo cual me hizo sentir como que había pasado de curso, ¿no? De pajarera. Claro, ya eres experta. Claro, es un pájaro carpintero, es precioso, es una belleza por las plumas, y luego tiene un canto muy, muy especial, sabéis que la voz de Aimar también es inconfundible. Sí. Y va golpeando y va abriendo ahí su hueco, pero tiene, no sé, insistencia y dulzura al mismo tiempo. Exacto. Y el tío ahí... Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia. Co análise de colaboradores expertos. Dende a web a app da ser ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Hola, moi bons días. Estamos en Obreo na SER, novo partido do Río Brogan, en esta ocasión visitando ni máis ni menos que todo un Real Madrid. Un partido que todos esperábamos, bueno, pues con certa ilusión. O Brogan chegaba despois dun magnífico partido e unha gran victoria frente o Manresa. O Madrid, pois agora mesmo un equipo en crisis, non gañou ningún partido neste mes de abril, perdeu os 5 últimos que disputou entre Liga Endesa e tamén a Euroliga. Na Euroliga leva 8 derrotas nos últimos 10 partidos, pasou da primeira posición á cuarta para afrontar os play-off, e en Liga Endesa, pois este ano xa perderon 6 partidos na súa casa. Bueno, pues un récord para o conxunto blanco que non se lembraban dende a tempada 2002-2003, cando con Javier Imbroda perderon 8 partidos frente aos seus aficionados, un deles precisamente frente ao Breogán, bueno, pues nos 23 partidos que xugou como visitante na cancha do Real Madrid, gañou en 2 ocasións. Bueno, pois hoxe pode ser a terceira. Que ocorre? Bueno, pois o gran mazazo do breoganismo, o gran mazazo para Brogan produciuse xusto despois do partido frente ao Manresa, cando se coñecía a lesión de Zanan Musa. Xa saben todos vostedes. Bueno, ten que ser intervenido quirúrxicamente de urxencia na mesma noite do xoves dunha fractura na tráquea. É increíble que este xogador estuvera 30 minutos en pista, algo un chisquín menos, con esa lesión. Non o comprenden os médicos que o interviron despois do partido, como foi quen de aguantar nesas circunstancias. No descanso, a Nuez tivo que ser colocada ao xogador, e ainda así quiso seguir xogando, da que lle recomendaban que non fora así. En definitiva, bueno, pois unha demostración máis do que é a implicación deste xogador. Un xogador que obviamente para o Brogan é fundamental. Non hai que, para o Brogan ou para calquer equipo, cando pois se queda sin o que é o máximo anotador da Liga, é unha media de 20 puntos por partido, o xogador máis valorado, o xogador que ten máis incidencia no xogo do Río Brogan, tamén porque é o que máis faltas provoca o contrario, porque gran parte dos sistemas do xogo do equipo pois obviamente están centrados no xogador bosnio, e o Brogan ten a papeleta pois de xogar sin a súa presencia. Pero o máis importante, e isto creo que todos o temos claro, é, bueno, pois a situación de Zanan Musa. Afortunadamente evoluciona ben, o xogador está animado. Onte chegaron os seus pais para estar con el. Dende logo, se por el fora, volvería a xogar pois no momento que lle den a alta no ULA, que será a finales desta semana, se todo vai en condicións. Pero a lógica, a prudencia, o que dicen os médicos é que máis que complicado que Zanan Musa volva a xogar ao menos na fase regular
co Río Breogán esta temporada. Decía que o máis importante, obviamente, é esta situación, que Zana Musa recupere perfectamente e que co apoio de todos, pero sobre todo ele, os seus máis cercanos, pois é a quen de levar isto da mellor forma posible. Bueno, pois Lolo Bello, aí nos controis, Alex Gato, que volveu a escapar, como ben din o seu apelido, Edgar Paz, moi bons días. Bo día, Paco. Bueno, decía eu, mazazo dos importantes, primeiro porque, bueno, todos esperábamos un remate de tempada, non do Breogán, que ten os deberes feitos, e a partir de agora todo o que veña, pois benvido sea, pero sobre todo pensando en Zana Musa, ¿no? Rematar unha tempada na que foi o gran protagonista desta competición. Sí, ao final, como ben estabas a comentar, o máis importante o estado de salud de Zana Musa, que a recuperación e o posoperatorio continúe polo camiño que marcan os médicos de xeito positivo. Eso é o máis importante agora mesmo. Evidentemente, para Río Breogán, pois vai afrontar o resto da temporada en certo modo como unha incógnita, porque ao final tampouco hai ningún xogador no plantel que poda, ao mellor, asumir certas condicións que Zana Musa aportaba en todos os partidos. O seu sustituto natural por posición é Cáchinas, que evidentemente ten unhas características e un xogador de perfil totalmente diferente. Veremos Melkomersic se opta por xogar máis pequeno, con Kalinowski e Sergi Quintela coincidindo máis tempo. Veremos tamén se é un momento para que Agustín Ubal pois comeza a entrar de xeito regular na rotación de Río Breogán. Bueno, ábrense diferentes opcións, pero lóxicamente todas elas cun potencial a nivel baloncestístico moito menor que a ausencia de Bosniaco. Isto é algo que podía suceder en calquera momento da temporada. A única fase positiva, a única cousa positiva que se pode sacar dunha lesión destas características é que sucede co Breogán salvado e sen apuros clasificatorios, pero tamén é unha mágoa, e aí hai certo paralelismo co último gran ídolo do Río Breogán, que foi Charlie Bell. Eu iba a comentar agora que se perdeu os 5 últimos partidos. Que ningún deles, lastimosamente, vai a poder rematar a temporada, no caso de Musa previsiblemente, pero que sería tamén o máis lóxico, o máis natural, non só para unha completa recuperación, senón porque ao final ten 22 anos, toda unha carreira por diante, agora mesmo vai a asumir outro gran contrato, posiblemente nun equipo Euroliga, non sei se querrá tentar a NBA tan pronto. Quedalle moito por diante. O normal tamén é que aconsellen que esas ganas que poda ter de despedirse ca camisola celeste en pista, pois desgraciadamente o mellor non suceda. Vemos ademais que os seus compañeiros semella que teñen unha camiseta efectivamente de apoio a Zana Musa, un cubre diferente co Forza Musa. Unha situación novedosa para Río Breogán, que complica moito máis esa pelexa polo playoff, lóxicamente, porque ademais o calendario que lle queda por diante tampouco é dos máis sinxelos. Despois deste partido creo que recibe a Zaragoza, que ven de gañar a Barcelona. Comentaremos agora como está esa parte baixa da clasificación. Ten Gran Canaria, visita Gran Canaria, que sería un duelo directo por esa 8ª plaza. Bueno, complícase moito ese novo obxectivo que durante o ano pois o equipo breoganista fora meritorio de pelexar. Bueno, logo falamos porque temos que dar paso a publicidade. Xa che adianto, vai a estar Cachinas no quinteto titular, tamén Kalinowski. Pero aparte desto, logo falaremos, onte falaba aparte co médico do Breogán, tamén con Tito Díaz, con respecto á posibilidade de que o Breogán pudera facer unha incorporación, non, para as 5 xornadas 6 que restan. Se contamos o de hoxe, despois do partido de hoxe que xa non vai a vir, serían 5 partidos, non? Si realmente, bueno, se podería facer ou non unha incorporación. Pero disto vamos a falar despois, porque primeiro temos que lembrarlles, obviamente, que estamos aquí gracias á vicepresidencia segunda da Deputación Provincial de Lugo e estos outros patrocinadores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49.
Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. El breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, es que non se pode ser máis grande. Estamos vindo ahora en Twitter, Edgar, un tuit que acaba de subir Zanan Musa dende a súa habitación, puño en alto e forza breo. Sí, a 3 minutos de comezar o encontro, semella que o terá na televisión ou no portátil que teña no hospital con el. No ULA se está moi ben, pero quero decir, para ver o partido. Non é que se estea moi ben, quero decir, é unha magnífica que se trata ben, eso, pero creo que Movistar Plus aínda non... Pois terá un portátil con el seguro para ver o encontro. Eso está claro. Bueno, pois aí está, Zanan Musa atendendo o partido, bueno, decía antes o que falaba con Tito, decía que, bueno, vai a depender un pouco tamén o que se vese aí, pero claro, que vai a quedar só 5 xornadas entre que se ficha, ven un xogador, se adapta ao xogador, se adapta ao equipo ao xogador, porque non teñen tampouco moi claro que poda ser positivo. Bueno, ao final tamén dependerá das opcións tras os dous seguintes partidos, porque non sei se chegaría a tempo para Zaragoza, probablemente teria que ser un xogador que estivera xa en Europa, ou mellor. Despois non sei se económicamente entraría dentro das cábalas do club, sobre todo cando pensaron en incorporar un xogador que pudera dar unha rotación máis exterior, acabou sendo Agustín Ubal cedido. Bueno, veremos que deciden. O partido xa está en marcha, é un apuntamento máis. O Real Madrid está tamén xogando por defender a segunda praza en Liga CB. Agora mesmo do segundo, que é o Real Madrid, ao sexto, que é o Valencia Basket, apenas existe unha victoria de diferenza, 19-18 triunfos. E o Madrid, por exemplo, co Manresa ten o Averas en contra, é unha circunstancia que ten en conta. Primeiros puntos do partido, primeira canasta para Rasima Halbasi, empeza gañando Brogan. Decía tamén Edgar que esta mala racha do Madrid, o Brogan sin Musa, pero ademais me decía Belko Merchi, cara esta triple agora de Alberto Abalde, decía Belko que para o equipo fora un golpe anímico importante, que eso é o que máis lle preocupaba de cara ao partido de hoxe. Bueno, ao final, tamén polo tipo de lesión que é unha situación de certa gravidade, sobre todo cando complica unha vía respiratoria, non deixa de ser un xogador con unha trascendencia fundamental na pista. Creo que además no vestiario, pues, xunto con Rashid, aportan un bo tándem a nivel de competitividade, de cohesión. Para todos, como falábamos ao inicio de partido dentro do Río Brogan, pois vai ser algo novidoso que non está moi claro como afrontar,
sobre todo, ademais, ante un rival desta entidade como o Real Madrid, que empeza cun parcial 0-5 para respostar a esa primeira canastra inicial de Mahal Basic con opción de tiro libre para Tavares, despois de rebote. Hai falta persoal de Tavares, vale a falta persoal de Mahal Basic. Primeira falta persoal de Mahal Basic e 3 puntos para o xogador do Real Madrid, para Edi Tavares. A ver se ao final digo ben. Pois 6-2, despois da canasta triple da Valde e este 2+1 de Tavares, xogando o Río Breogán por mediación de Mahal Basic, gaña a liña de fondo, deixa aí perfectamente para a penetración de Kalinowski, intimidación de Tavares. Sí, dificultando moitísimo a bandexa. Mahal Basic, que xa tentou un par de asistencias, lembramos que a xornada pasada estivo precisamente a dúas de conseguir un triple doble nesta competición, que non hai moitos precedentes, sobre todo dun interior. Eu lembro que posiblemente o último con asistencias fora de Jan Tomasevic cando xogaba en Valencia Basket a principios dos 2000, e agora outra canasta máis, 8-2, o Río Breogán con esta estrutura donde varía o quinteto inicial, claro, para compensar un pouco esa perda de poder ofensivo, a ausencia de Musa, chega Kalinowski, claro. Claro, a referencia precisamente, bueno, o lanzamento tripla de Lukovic que non entra, o rebote para William Goss, o base do Real Madrid, reaparecido nas últimas xornadas. Bueno, é evidente tamén, Edgar, que o Madrid, bueno, pues, na situación na que está, a posibilidade de gañar, e ademais, digamos, bueno, que o Breogán pague os platos rotos, para eles é un obxectivo claro hoxe. Bueno, lóxicamente eles necesitan sumar para recuperar certa normalidade. Sí, pero non solo ganar, sino... Claro, para recuperar certa normalidade. Lembremos, ainda que casi todo o mundo seguro que xa é consciente, que teñen a Hurtel e a Tompkins apartados das convocatorias, adestrando, pero que xa anunciou o club por medio de Pablo Laso que non van a xogar máis co Real Madrid no que queda de temporada. E, bueno, eso, lóxicamente, pois tamén condiciona rotacións. Yabusele tamén foi multado por unha situación disciplinaria. E non foi apartado porque acaba de renovar. Entón, bueno, a situación para eles, primeiro, conseguir algunha vitoria que de tranquilidade normalice pois o que está a ser un ano complicado. Os ciclos moi exitosos normalmente tenden a terminar de xeito abrupto, e veremos se son quen de reconducilo, porque agora teñen un playoff contra o Maccabi de Tel Aviv, co factor cancha a favor. Creo que están en condicións de repetir Final Four. É unha liga pois, que moi por diante aínda, con moitos partidos, co Barcelona tamén dando mostras de que esa playoff Euroliga no horizonte pois está aí, perdendo en Zaragoza. Bueno, queda moito por diante, e o Real Madrid ten todos os obxectivos prácticamente intactos. Bueno, pois 9-2 no marcador, o balón é para Tribal Hayes despois dun erro de Tavares, ben defendido por Mahal Basic, perfecta agora a porta atrás, e canasta de Tyler Kalinowski. Sí, esta vémola moitísimo con Sanam Musa, esas situacións de fintar, xogar o man a man con Mahal Basic na prolongación do codo, e cando sobredefenden esa situación para negar liña de pase, meter a porta atrás, a primeira non entrou, pero a segunda Kalinowski consigue esa situación. O lanzamento de Goss, pero hai falta persoal de Tribal Hayes, vai a ser a primeira do base do Breogán. A diferenza de tamaño pode ser un aspecto importante, porque William Goss é un base bastante grande. Vemos que lle ataca ao lado contrario, bloqueo, e despois tocalle no cóbado cando busca esa finalización en carreira o xogador formado en Gonzaga. Pois anota Goss o primeiro dos lanzamentos dende a liña de personal de Zacatro, quedan 6:22 para chegar o remate do primeiro cuarto, tamén o segundo. 11-4, empeza dominando o Real Madrid ante un Breogán que, bueno, pues está costando asumir a nova realidade. Pouco a pouco, a ver se asentan os de Bel Comercio. O balón é para Tribal Hayes, mandándose os compañeiros, se quere xogar o dividir a defensa, e forza a falta, a primeira do Real Madrid, a primeira para William Goss. Sí, buscaban unha situación co Stagger, que é esos bloqueos encadenados para unha salida, pero Cachinas decide cortar por liña de fondo, e aí non hai situación de pase, decide atacar un contra un, porque o tempo da posesión comezaba a premiar. Balón para Belhains, que está rebote para Mahal Basic, vai a lanzar detrás Mahal Basic, non entra, o rebote pelexan os xogadores do Breogán, pero finalmente caen nas mans de Deque, e xoga xa o conxunto blanco.
Gabriel Deck buscando un compañeiro, busca a Yabusel. Sí, está con Cáchinas. Pasos de Yabusel. Yabusel, sí, que por certo, contra o Breogán realizou 2 grandes partidos. Súa media en triples é de pouco máis de unha por partido. Frente ao Breogán fixo 4 de 8 aquí en Lugo e 4 de 5 no partido de Copa. Sí, está nunha media de 11 puntos por partido. Gabi Deck tamén dende a súa chegada máis ou menos nesa haberás anotador. Dous xogadores moi importantes, ademais, por esa capacidade de poder tamén defender indistintamente a 3 e a 4, que amplía un pouco as opcións de poder cambiar, de poder emparellar según o que teña o rival na pista. Bueno, creo que é unha parella moi solvente. Agora Mahalbasi dende a esquina curta, que non perdoe, son xa 5 puntos para él, creo, no, 4. 4 puntos para Mahalbasi, 11-6 no marcador. Importante que o Breogán non vaya perdendo a cara ao partido, sí, de canasta de Tavares. Sí, moi sinxela, chega o balón en poste baixo, gaña a liña de fondo. Belko Mersic falaba e queixábase de non gastar a falta que lle quedaba antes de entrar en bonus a Río Breogán para impedir unha canasta sinxela. Sigue xogando o Real Madrid, o balón é para William Goss, defendeu por Tribal Hayes, volve a dividir Goss, deixa para Yabusel, claro, Yabusel veo a Celeste, quere tirar. Balón para Deck, para Tavares no poste baixo, defendido por Mahalbasi, faise sitio aí Tavares, ben a defensa do Breogán e axuda de Lukovic, serra Tavares, e balón para Tribal Hayes. Aí temos o base do Río Breogán para Lukovic, fora da liña de 6.75, Mahalbasi quería xogar con Lukovic. Demasiado arriscado o pase, agora superioridade numérica na transición o Madrid, imparable, primeira acción e anotación de Gabi Deck no partido, e tempo morto de Mersic con este 15-6 máxima para o Real Madrid, máis 9. Efectivamente, ten que parar o partido Belko Mersic, 15 para Real Madrid, 6 para Río Breogán. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pois inicio de partido 15-6, o Madrid dominando a situación. Eu que noto, isto é moi difícil, non? Que perder a túa referencia absoluta no xogo e ademais sin tempo para preparalo, porque o partido, a lesión de Musa prodúcese na noite do xoves, é dicir, apenas un día, non, para poder preparar cousas novas, non é moito tempo, e menos contra un rival como o Madrid. No, é o que falábamos antes, ao final neste plantel non hai ningún xogador que o mellor teña capacidade de asumir un maior gasto de posesións e que esa produción aumente. Cáchinas está moito máis cómodo xogando sin balón, Kalinowski tampouco é un xogador de buscar asumir moitísimos tiros, ao mellor non está dentro do seu ADN, e ao final, quitando un pouco a Bel Haynes o propio Rashid Mahalbasi, é certo que entre todos os exteriores que restan do Río Breogán, pois as características son moi diferentes, e a lesión de Musa, pois é evidente que trastoca en exceso por todo o que significa, por todo o balón que é capaz de aglutinar de maneira positiva. Nos ha sorprendido moitísimas veces o Río Breogán esta tempada, dende logo poden ser as cousas ben mal, regular ou moi mal, pero o que si teño claro é que van a estar o equipo celeste loitando hasta o último das súas posibilidades, como agora outro tapón de Tavares, e último en tocar é o propio Bel Haynes, tentou uno despois do rebote ofensivo que lle caía nas mans o base canadense, pero como a sempre Edi Tavares, por eso é a forza defensiva de maior impacto en toda Europa, xa non só os tiros que cambia, os rebotes que colle, a capacidade de intimidación. O pivo máis determinante de Europa, baixo o meu punto de vista, no último mes e medio posiblemente o máis infrautilizado. Bueno, balón para Tribal Haynes. Lanza o base do Breogán, non anota. É o que falábamos, el sí que pode asumir máis capacidade de gasto de posesións, e agora a situación que casi lle saca de 2+1 Gabi Deck a Cáchinas. Primeira falta do xogador lituano do Río Breogán, fala con Jordan Sacco, que entrou para dar descanso a Mahalbasi.
E aí temos a repetición, a falta de Cáchinas sobre a penetración de Gavidec. Bueno, pois seguirá xogando o Madrid, vaise ao banco Alberto Abalde, entra Fabián Causser, o escolta francés, e na liña de tiros libres, Dec, que leva anotado os 2 puntos, a última canasta precisamente do Madrid, erra o primeiro lanzamento de tiro libre. Pablo Laso falando con Alberto Abalde. Tamén hai que lidiar ese vestuario nesos momentos. Bueno, anota o segundo Gavi Dec, 3 puntos para o argentino, e o Madrid que por primeira vez ponse 10 puntos arriba, 16-6. Sí, estamos vendo a Agustín Ubal en pista, era o que falábamos, que probablemente sería a opción para él de gañar minutos na rotación daqui a final de temporada. Moitos problemas para darlle continuidade ao sistema, outra vez que Bel ten que atacar un contra un. Canasta, tripla canasta de Marzo Saúde para Tyler Kalinowski, perdona Edgar. No, que apareceu xusto esa opción despois de que Bel Haynes buscara outra vez algo máis de agresividade, porque o sistema quedara bastante parado e fora de timing. Un Río Brogan que necesitaba unha anotación porque 6 puntos en 7 minutos pois estaba a ser moi escasa esa opción a nivel ofensivo, e agora Tavares outra vez superando de xeito sinxelo nesta ocasión a Jordan Sacco. Facendo moitísimo dano o pivo do Real Madrid, a defensa do Brogan, Agustín Ubal, agora xogando para Tyler Kalinowski, continúa estadounidense, deixa para Sacco debaixo do aro do Madrid, va a pitar falta persoal, creo que de Yabusel. Sí, e correxiu moi ben Sacco unha situación porque quedara o pase un chisquiño atrás a Tyler Kalinowski, tivo boas mans aí o congolés para poder facerse con ese balón. Vemoslo na repetición como queda un pelín atrás, e despois estivo ben para tampouco cometer pasos, e aí a canastro que falamos. O sistema estaba un pouco parado, busca penetrar, esa despois atopan esa salida de indirectos, e polas imaxes de Movistar Plus no pantalón de Tavares é máis que claro que alguén ten algún tipo de rasguño, porque hai un chisquiño de sangue. Gotas de sangue no pantalón de Tavares. E tamén está en pista Iván Cruz por parte do Río Brogan. Sacco anota o primeiro dos tiros libres, segundo lanzamento para o xogador do Brogan, tamén o anota, polo tanto 2 puntos para Jordan Sacco, 18-11. O Brogan que sigue aí dando a cara frente ao Real Madrid. Caser xogando con Goss, para Yabusel, movendo o balón por fora o Real Madrid. Coser quere dividir a penetración de Coser, non entra ben aí o rebote para Jordan Sacco, xoga a Tribal Haynes, malo pase do base breoganista, balón para a piques de perder. Tampouco William Goss estivo ben, pero creo que foi de que estaba completamente despistado. Perfecto agora o pase de Kalinowski para o lanzamento de Iván Cruz, lástima, rebote ofensivo para Sacco, lanzamento de 3, Duval non entra, el rebote para o Real Madrid. Goss outra vez atacando ao lado contrario a Tribal Haynes, o balón chega a Yabusel, non se atreve a lanzar, balón para no poste baixo, aí con Ubal, fai ben a falta. No, creo que non. Dan ya baixo. Non sei. Que antes de que pues dan continuidade. A mí xa me pareceu o xesto do colexiado que estaba máis preto da mesa de anotadores, que daba validez, porque a falta creo que apitan cando inicia o reverso hacia a liña de fondo. Aí. Entonces sigue a acción continuada, Paco. Para min estaba ben pitado, Bueno, pois danlle a canasta a Dec, que terá ademais un adicional, e entra Sergi Llull en pista, e tamén Anthony Randolph. E tamén Randolph. Bueno, pois 20-11, o punto número 5 para Dec, entra Sergi Quintela no Río Brogan. Imagino que por Kalinowski é probable que a rotación na posición de 2 sexa agora a inversa da natural que viñamos ando Río Brogan, polo que falábamos, para que o quinteto inicial teña a lo menos un exterior máis, como tiña con Musa, que teña máis capacidade de anotación, e permuta pois a presenza de Kalinowski e Quintela. 21-11, despois deste 2+1 de Dec, que é o balón para Tribal Haynes, aí, bueno, creo que hai unha falta clarísima. Creo que de Coser na axuda, porque mete as mans. No, creo que estaban Coser por detrás. Non o sei. É que creo que... No, pois mira, ao final... A ver. Imos ver. Aí hai un manotazo. Vai ser de Tavares a falta. É que é un manotazo tremendo de Tavares. Quedouse co brazo de milagro.
efectivamente a falta de Tavares. Sí, case sempre con Tavares defendendo situacións de bloqueo directo máis afundido, bastante por detrás da liña de bloqueo, pero con esa actividade e esa longitude de brazos, pois tentando tamén que non sexa sinxelo a situación de media distancia para o manexador. E agora dúas opcións máis de Belhens, 2 erros, está a ter dificultades para finalizar, e agora saca unha falta de tiro. Creo que... Pero no último non van dar validez. Sí. Claro, porque é que estaba... Non tocara o aro ningunha das outras situacións, perda de Río Brogan. Bueno, pois entramos no último minuto do primeiro cuarto. O balón é para Sergi Llull. Aí temos o xogador balear para Dec no poste baixo, defendido por Ubal. Sergi Quintela que intenta robar o que lanza Poirier, canasta de Poirier. Porque ese emparellamento de que Ubal van castigar poste baixo sen dúbida Real Madrid cada posesión, ou case cada posesión. Colapsou Pintura con Saco zoneando, protexendo aro, incluso Sergi Quintela facendo un abandono defensivo buscando ese roubo, pero estivo moi ben Dec con paciencia e lectura atopando o seu compañeiro, e agora tripla de Randolph, chegando en transición, 26-11, máis 14 neste primeiro cuarto. Río Brogan, sobre todo, con moitos problemas de dar continuidade o seu ataque, está a sofrir moito para topar varias posesións con éxito. Para xogar en ataque con fluidez. Sí. Esa é a realidade. E agora gasta falta Llull, que tiña, quedaba unha para que Río Brogan entrara en bonus, e só 6 segundos e 5 décimas para o equipo celeste neste presumible última posesión de primeiro cuarto. Pois vai a xogar o conxunto lucense nos últimos 6 segundos do primeiro cuarto. Facendo dano Real Madrid nas transicións, aquel contraataque de Dec, esta situación de triple, bueno, podendo correr, que bo pase de Jordan Saco, que isto de adestrar con Bajal Basic durante 8 meses, pois lóxicamente ten tamén certo aprendizaxe, e gañou esa posesión co corte de Sergi Quintela ao aro, 2 máis para Río Brogan. Bueno, pois chegamos ao remate do primeiro cuarto, Brogan intentando facer frente ao Real Madrid, final dos primeiros 10 minutos, Real Madrid 26, Río Brogan 13. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativos, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. El breo se vive aquí, en Radio Lugo. Comeza o segundo cuarto no Wizzing Center, lembren, 26 para Real Madrid, 13
para Río Brogan, que é o que xoga nestes momentos por mediación de Kalinowski. Kalinowski para Saco, perfecta continuación, pero a Saco... Van a pitar falta Rudy Fernández, que tentaba anticipar e casi consiguió roubo, e os colexiados interpretan que falta, pero probablemente sexa 2 tiros para Jordan Saco. E falábamos dos 13 puntos do Río Brogan en 10 minutos, pero claro, que ten as porcentaxes que remataron o primeiro período, 1 de 7, dende a liña de 3 puntos, 4 de 12 en tiros de 2, moi difícil, con porcentaxes tan baixas. Varios desos 4 de 12, debaixo do aro, relembro al menos 3 lanzamentos 3 ou 4 de Belhens. Mentre Saco anota o primeiro, pero erra o segundo. Sí. E agora, o que falamos no inicio da transmisión, cunha estrutura máis pequena, compartindo quinteto Sergi Quintela e Tyler Kalinowski. Bueno, pois o balón para Rudy Fernández con Yul, continúa a ser Yul, hai unha falta persoal de Eric Quintela na persecución, sí, quere ser agresivo, perseguir, tentar pasar por diante a situación de bloqueo. Esta imaxe interesante Movistar Plus, Taylor que é ausente hoxe e xusto un pouquiño detrás, así con unha cara de, pois lógicamente non estar especialmente contento, estaba Tomás Hurtel, que por contrato ten que seguir lógicamente asistindo a todos os actos, entre eles os partidos do equipo que lle está a pagar e con que ten contrato en vigor, claro. Bueno, pois anotou que a ser 28-14 o Real Madrid que recupera o balón para Sergi Yul, este con Rudy Fernández, balón para Radol, de nuevo Rudy, dende moi lonxe o lanzamento de Rudy que non vai a entrar, o rebote para Saco, xoga Sergi Quintela. Aí temos o xogador do Río Brogan intentando xogar no poste baixo. Falta de ataque, creo. Ou, non, a segunda de Rudy no mismatch. Quedaron emparellados Sergi Quintela con Randolph. Non o teño claro, imos ver, porque... Eu creo que van pitar falta en ataque de Iván Cruz. Sí, exactamente. Foi a miña sensación ca sinalización do colexiado no mismatch que tiñan aí está, posesión para o Real Madrid. A falta de Iván Cruz, o balón para Yul, continúa o xogador do Real Madrid, aí mete a man Kalinowski. Si vai un pelín tarde na rotación para controlar a continuación profunda de Poirier, porque estaba a esquina desocupada e ten que vir do lado contrario esa rotación, e aí xa con Poirier metido casi na vertical do aro, uso das mans. Aí vemos a repetición de unha cara esta anterior de entrando Caser. ese bloqueo cego perfectamente. Vai a xogar o Madrid. Falabas de Hertel, bueno, que vai bater un récord. Mira, xa fai 11 anos, cando xogaban Alicante, Chus Vidorreta dixo que non quería un xogador sin implicación, que non quería un xogador que non era absolutamente positivo para o equipo, e iso estamos falando dunhas declaracións de Chus Vidorreta no 2011, cando entrenaba Alicante e estaba Hertel. Hertel pasou por eso, o ano pasado co triste suceso de Barcelona, mal polo xogador, mal polo club, polas circunstancias, e este ano volve a repetir no Real Madrid. E incluso previamente tampouco saíra especialmente ben de Baskonia. É dicir, 3 equipos top a nivel europeo, pois non vai deixar un pozo a nivel de comportamento ou de saídas, disciplina. Sí, alto, cando bueno, como xogador non hai que descubrir a súa calidade. Dende logo, pero bueno, que xa non é casualidade, digamos, o que lle pasou agora no Madrid. Randolph lanza de 3, canasta de 3 nova de Anthony máxima, Randolph. máis 17 Real Madrid, 31-14, e a Río Brogan que lle está a costar un mundo a nivel ofensivo o poder ter certa continuidade, anotar 2 posesións, darlle algo máis de ritmo, obter incluso vantaxes. Está a ser un partido difícil para o equipo lucense. Evidentemente, o físico e a capacidade que pode poñerlle o partido ao Real Madrid pois é importante, e tamén minutos para Jankovic. Hoxe semella que Berko Mersic vai ampliar a rotación. Eu creo que tamén para dar oportunidades ante un partido que, bueno, que de antemán xa era complicado e que ainda se lle está a poñer algo máis. Bueno, Rudy Fernández, o Madrid, dende logo, vai aproveitar a ocasión, necesita o lanzamento de Poirier, non entra. Sí, porque estaba flotando absolutamente Jankovic, que estaba metido no medio da pintura.
E agora perda botouna no pé Tyler Kalinowski. Bueno, é que cando as cousas salen mal, ou teñen que salir mal, salen mal. Eso é evidente o que está pasando hoxe neste primeiro tempo o Río Breogán. Vai a xogar de novo o Real Madrid. Xogando por mediación de Sergi Llull. Caser, se lle vai ir o balón, pero... Vai pitar falta de Jankovic, o colexiado que está en fondo, a primeira do balcánico de Río Breogán, bueno, dun dos balcánicos, serbio neste caso. Acción de tiro porque estaba penetrando. No, pois vai ser a falta de Eric Quintela na axuda. Bueno, pois primeira falta non, a segunda para Eric Quintela. Sí, uso das mans dende a esquina. Quería que a falta fora baixo, pero xa estaba no primeiro paso da penetración, acción continuada, e o Real Madrid, que, bueno, cos erros de Poirier, este outro de Fabián Cosé, pues, na liña de tiro libre está desperdiciando alguna acción. Sí. Un Caser, un Dec e outro Yabusel. Segundo tiro libre para Caser, agora si entra, terceiro punto para o francés, 32-14, máis 18. E o que falábamos, neste quinteto, sin Bell Haynes, que o mellor é dos exteriores, o que ten a capacidade para aumentar ese gasto de posesión, e poder ser algo máis productivo en ataque, ainda que hoxe non está tampouco a ser así, está a costar un mundo xerar ou ter opcións polas características dos xogadores. Kalinowski é moi bo, pero ten outras situacións nas que se sinte máis cómodo, máis alá de levar o balón con el. E agora, ese rebote que queda vivo, sai un chisco longo, faise con el Poirier, está listo Anthony Randolph porque non está parado, segue xogando, mete o corte, máis 20, obliga outra vez a Veljko Mrsic a pedir tempo morto porque isto pues, comeza a ter unhos tintes de se o Madrid se pon máis 20 tan cedo que o partido pues, se rache en exceso demasiado pronto. Bueno, pues situación complicada, evidentemente, para o Río Breogán, Veljko Mrsic, que ten que solicitar tempo morto, Real Madrid 34, Río Breogán 14. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pois aquí vivindo o partido entre Real Madrid e Río Breogán. O certo é que o conxunto lucense está acusando moitísimo a ausencia de Zana Musa, non polo que representa, non só polo que representa o mellor xogador da Liga Endesa nesta tempada, sino tamén porque anímicamente o golpe foi moi duro para os xogadores de Veljko Mrsic, pero é evidente, falta referencia ofensiva, como xa indicou un par de ocasións Edgar, non hai un xogador na plantilla que poda asumir o papel, as características que tiña Zana Musa, e isto, pois, o certo é que está, bueno, pois, acusándolo moito o conxunto de Veljko Mrsic. E aí a penetración de Mahalbasi, tapón de Poirier, sí, e el propio Poirier que na transición deixa para que finalmente Sergi Llull lance, pero non anote. E a comentar que despois do tempo morto, pois Bell Haynes e Mahalbasi a pista polo que estábamos a falar e agora remarcabas. As dificultades que ten Breogán para xerar unha vantaxe, agora esta situación de transición que lle dá un pouco de folgos, porque antes desta canastra as porcentaxes de tiro de campo do equipo lucense estaban un 23%, pero nada, o Madrid non para de pisar o acelerador, tripla resposta inmediata de Rudy, máis 21, nova máxima. Triple de Rudy, que non meteron durante mes e medio, van a meter hoxe, balón para Tyler Haynes. Xoga con Sergi Quintela, lanzamento de Sergi Quintela, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde para Sergi Quintela. Buscaban esas saídas de indirectos, que sobre todo o obxectivo era Kalinowski,
cambiar, de feito Rudi Fernández abandona totalmente a Sergi Quintela para tentar saltar a situación de indirectos que podía coller Kalinowski, o estar tan liberado e con tantísimo tempo, o lucense non perdoa, e agora saca falta Lukovic tras errar Rudi unha tripla na posesión anterior do Real Madrid, e tiros libres. Tiros libres para Marco Lukovic, é a primeira falta persoal de Anthony Randolph. Aí temos a repetición da penetración de Lukovic, que o certo que ten feito intentos de tres bastante máis marcados que nesta ocasión. Non se atreveu pola penetración, bueno, pues sacou a falta persoal, terá 2 tiros libres o xogador serbio, o primeiro vai para dentro. Sí, debe ser... Non debe ser, o primeiro punto. No, pero iba a comentar que debe ser das primeiras secuencias de Río Breogán con 2 posesións seguidas, anotando, porque non estaba a suceder nos 15 minutos disputados de encontro. 37-21, despois dos 2 tiros libres de Lukovic, jogando Dek no poste baixo aí con Sergi Quintela, pois se recupera Sergi Quintela, balón para Mahalbasi con Poirier, falta persoal de Poirier, vai a ser a primeira do pivo francés do Real Madrid. Agora outra vez que a estrutura máis pequena Río Breogán e Dek en pista, primeiro balón que buscan en poste, e veíamos outra vez como colapsaba a pintura, con Mahalbasi prácticamente zoneando e ofrecendo unha posible axuda por liña de fondo, de aí a posición defensiva de Sergi Quintela, que coa actividade foi quen de tocar ese balón e lograr que o recuperara o Río Breogán. Xogando Lukovic con Yabusel defendendo no poste baixo, lanza Lukovic, non entra, o balón vai a favorecer o Breogán porque se perdeu pola liña de fondo. 11 segundos de posesión para o conxunto lucense. Sí, sería importante se son capaces de anotar de novo 3 posesións seguidas, volver a baixar un pouco a ese marxe casi máis preto dos 10 puntos que dos 20, bueno, ganar algo de confianza no partido para que ao descanso a situación sexa un pouquiño máis favorable. E está o canastón aro pasado de Belgeins. Diante de Poirier, aro pasado, 37-23, o Breogán reducindo diferencias nestes últimos minutos. Balón para Tavares, que tuvo que volver a pista. Balón para Dek, con Sergi Llull. E o que voltou a pista tamén foi Cáchinas, precisamente pola situación que falábamos do poste baixo de Gabi Dek. Recupera o Breogán de novo. Sí, porque está tendo un par de malos ataques de xeito consecutivo o Real Madrid, sobre todo na calidad dos pases. E agora Lukovic que saca unha falta, sendo agresivo con Kauser nese mismatch, que o que moitas veces se botan falta porque ten a tendencia a lonxarse do aro, pero aí estivo ben, e vai a parar o partido Pablo Laso, porque é certo que ademais da reacción tras o tempo morto de Mersic e a presenza outra vez en cancha de Belgeis e Mahalbasic, o Real Madrid está tendo menor control do que quere xogar, sobre todo a nivel ofensivo, con esas perdas. Pois así é, vos minutos do Río Breogán. Agora é Pablo Laso que ten que solicitar tempo morto. 37 para Real Madrid, 23 para Río Breogán. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pois fai un chisco a valoración do Real Madrid de 53 e de Breogán 3. O que é bastante significativo, pero Breogán reaccionou nestes últimos minutos. Bueno, pois agora o marcador está en 37-23 con 2 tiros libres para Marko Lukovic. Anota o primeiro o serbio do Río, un dos serbios do Río Breogán. Sí, porque esta creo que é a cuarta posesión consecutiva na que saca
producción e proveito Río Brogan a nivel de ofensivo, que non sucederá en todo partido, e bueno, dese máis 21 pasamos a un máis 12 a prol do Real Madrid, pero a cara, bueno, totalmente diferente o que falamos, tentar pechar este cuarto ben para chegar ao descanso co partido en xogo vivo aínda. O 0-9 o parcial do Río Brogan nestes últimos minutos. Volta Alberto Abalde, que xoga ahora con Dec, canasta de Dec. Sí, e despois con moitísima potencia o aro, rachase parcial 39-25, canastra tal o tempo morto, que tamén, bueno, sería un dos obxectivos de Pablo Laso, sí. Balón para Trevor Haynes, mandando salir aí a Kalinowski, la defensa cambiaron de Yabusel, para impedir o lanzamento do xogador do Brogan. Cáchinas, que buena acción do lituano. Primeiros puntos para Mindaugas Cáchinas. Tomando os pasos bastante lonxe, despois con esa extensión final, logrando pois superar a intimidación de Tavares. E agora faltan ataque de William Goss a Bel Hayes, é o que pitan os colexiados, creo. Sí, é a segunda falta persoal de William Goss. Nesa penetración, atacando outra vez agora todo o espazo que tiña ao lado esquerdo, pero estivo ben no desplazamento lateral, manténdose en fronte do atacante en todo momento Bel Hayes. Aparta co brazo William Goss a Trevor Hayes, vino os colexiados. Segunda falta para o estadounidense, para o base do Real Madrid, xogando o Brogan, que podría situarse a 10. Lembro que chegou a perder por 21, non fai moito tempo. O balón para Mahalbasi. Mahalbasi que vai a perder, estuvo aí atento. Falta antideportiva, antideportiva de Mahalbasi. Clara, porque o contacto por detrás non ten opción de defender, sino que quere parar o contragolpe que quería montar William Goss. É unha mágoa esa perda, sobre todo polo momento de ter a posibilidade de incluso baixar dos 10, e agora porque cos tiro libre posesión, pois o Real Madrid pode volver a estar nesa quincena, se está atinado. William Goss, de momento, aproveita o primeiro dos seus tiros libres. Segundo lanzamento para o base estadounidense, que tamén anota. 41-27. Que estos erros o Real Madrid castigaos moitísimo. Necesitas moito traballo, como estaba a facer o Río Brogan, para recuperar esa diferenza de 10 puntos. Con dúas perdas ou dous erros, o Real Madrid pues, vai no castigar. Agora outro roubo máis, nesta ocasión de Rudy Fernández a Kalinowski, outra transición, mate de Dec, e xa está o partido nos más 16, que era o peor escenario posible. Pois 10 puntos para Dec, 43-27. Sí, 4 puntos de dúas perdas. Agora o Real Madrid vai pitar falta en ataque. Non, falta de Tavares. É que semellaba que poñía un 2 na sinalización, pero claro, Tavares empeza o seu número por 2. Aí temos, pues, non sei, de Tavares ou de Dec. Ou de Dec, sí. Aí temos a repetición da recuperación de Abalde, a canasta de Dec no contraataque, William Goss que se vai, o Baco a terceira, sí, é unha falta importante, porque, bueno, a rotación no base, ao estar apartado Tomás Eurtel, queda moitísimo máis curta, ten que ser Sergi Llull, e a outra opción que tería no banco Pablo Laso é o rapaz Juan Núñez, sí. Anota os dous Trevor Haynes, o marcador en 43-29, xogando o Real Madrid con Sergi Llull, balón para Yabusel, lanza Yabusel de 3, claro, tiña que anotar. Si... De 3, ademais, é o que comentaras. É o que lle faltaba. Canasta triple para Yabusel, 46-29. Sí, que prácticamente non gastara tiros no que iba de partido o internacional francés. Xoga Lukovic, faise sitio para lanzar de 3, non anota. O rebote para Llull, queda 1 minuto e medio prácticamente para chegar ao remate da primeira metade. Sergi Llull, liberado aí na esquina, pero non lanza, deixa para Llull, a penetración de Llull non, saca para Abalde para Yabusel, segundo de Yabusel, triple. Sí, porque aínda que estaba totalmente liberado de na esquina, é certo que a súa mecánica é lenta, de aí que non quere gastar, pero despois o Real Madrid traslada a vantaxe que xenera esa situación de recuperación defensiva que xa ten que ir encadeando o Río Brogan ata topar o tiro liberado no outro lado do campo. En 1 minuto e medio, Paco, falábamos da posibilidade de que se poñía 9 ou 10 puntos ao Río Brogan con apenas 2 minutos para pechar a primeira metade.
E o Madrid a 20. Xa está outra vez a 20. Bueno, pues Sergi Llull, entramos xa no último minuto desta primeira metade de Abusel, de espaldas para Tavares, canasta de Tavares. E o parcial importante, moi importante, porque creo que son os 4 puntos tras perda e agora 8 puntos que saen das mans de Yabusel, as 2 triples esta asistencia. Pois do momento de 37-25, antes hai un lanzamento tripla que non vai a entrar de Cachinas, corre a Goladec e outra vez contraataque. Son 6 puntos de mates de contraataque de Gabi Deck. Agora mal balance do Río Breogán e máis 24 Real Madrid. E a pique se de perder Travelheim, vai a lanzar de 3, último segundo desta primeira metade, chegamos ao remate do primeiro tempo. Bueno, pois de momento o Madrid dominando con claridade, o Breogán que chegou a poñerse 37-25, a falta de 3 minutos para o descanso. Dende ese momento o parcial é de 16-4 para o Real Madrid. Bueno, evidentemente o que insistimos desde o principio do partido, o Breogán aínda ten que sacudirse, bueno, pues el verse xogando dunha maneira completamente distinta, e o Madrid, bueno, pues en unha crisis importante atopou o momento ideal pues para conseguir unha victoria convincente. Sí, é certo que agora mesmo o Río Breogán sen o faro do equipo pois está perdido, nunca a mellor tirada analoxía, e só demostra poder ter continuidade ofensiva, sobre todo con Belhens e Marshall Basic xuntos na pista, pero ese par de perdas consecutivas permitiron ao Real Madrid atopar unha anotación e a comezar a abrir ese parcial, e nada, o que falamos, castigan moi rápido, moi sinxelo cada error. Bueno, pues de momento fácil para o Real Madrid, tempo de descanso no Wizzing Center, 53 para o Real Madrid, 29 para Río Breogán. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparámoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Pasaba de los 20, el mayor de los tres chicos que vinieron a atracarme el mes pasado. Subvenciónanos un pico y no te hagas ser valiente, que me pongo muy nervioso si me enfado.
Si un peluco marca omega, con un pincho de cocina en la garganta. Pero el disco se dio cuenta y me dijo, che colega, ¿te pareces a Sabina, ese que canta? Era una noche cualquiera, puede ser que fuera 13, que más da pudiera ser que fuera martes. Solo sé que algunas veces, cuando menos te lo esperas, el diablo va y se pone de tu parte. Y este encuentro hay que mojarlo con jarabe de litrona, compañeros antes. Bueno, pues tempo de descanso. Obviamente a superioridade do Madrid está sendo manifesta nestes 20 primeiros minutos. A situación do Río Breogán non é fácil, insisto, e hai que insistir en elo. Non só é a ausencia dun xogador tan importante como Zanan Musa, máximo anotador da competición, son 20 puntos, o referente, o canalizador do xogo do conxunto lucense, sino tamén o golpe anímico e o pouco tempo que tuvo Belko Bersi e os propios xogadores para asumir, asimilar a nova situación. Pero afortunadamente, e isto é así, pois podemos asistir a este mal partido, previsible derrota do Río Breogán con unha tranquilidade que xa quixera moitos nestos momentos, amigo Edgar, e estou falando do tremendamente bonita, sempre que se ve desde fora, intensa e igualada loita polo descenso. Agora mesmo, Andorra e Burgos ocupan as dúas últimas posicións da táboa. Andorra parece que é o único que está aí un pouquiño descolgado, de todas formas, tan só unha victoria menos que Burgos, por exemplo, pero onte hubo circunstancias importantes. Segunda victoria do Obradoiro na tempada fora da casa, precisamente en Burgos, ante un rival directo, e ese triunfo tremendo de Zaragoza frente ao Barcelona, un Zaragoza que leva dúas victorias consecutivas. A presencia de Ferrari dá a sensación de que cambiou prácticamente todo no conxunto maño, que, por certo, é o que ven aquí o próximo sábado. Sí, había dous duelos directos por esa loita na parte baixa da táboa clasificatoria, que foi o Amorabanca Andorra co Sur Betis, gañou o conxunto verde e blanco, pero de paliza, bastante cómodo. Tamén creo que suma varias opcións casi consecutivas de victoria. Me parece que son 3 partidos gañados nos últimos 5 aproximadamente, falo de memoria, e despois esa victoria de Obradoiro en Burgos combinada ca sorpresa da xornada, que Zaragoza fora quen de gañar no Príncipe Felipe ao Fútbol Club Barcelona, deixa a pelexa do descenso. Dous equipos que, lembremos, comezaron xogando os dous en Europa, Burgos incluso con aspiracións de poder volver a repetir Final Four e gañar Intercontinental, xunto con Morabanca Andorra, que agora mesmo está clasificado para os oitavos de final da Eurocup, e que, ademais, a próxima xornada enfrontanse entre eles. Hai un Andorra-Burgos que se é o conxunto do Principado quen perde, comezaría a quedar nunha situación moito máis complicada, con haberás perdidos, con 2 victorias que recuperar co antepenúltimo, e se é capaz de sacar ese partido fronte a Burgos, bueno, aí a pelexa todavía se mantería, porque ata Fuenlabrada, que tamén está con 10, agora mesmo Fuenlabrada, Obradoiro, Casa de Monzaragoza teñen 10 victorias, terían aínda moito que remar. Creo que chegamos a falar ao inicio da temporada que o descenso podía estar en 11 máis a verás, e semella que van aí por aí os tiros, se non son necesarias 12 victorias. Eu creo que sí, pero tú fíxate, falas do partido. Que Paco, unha cousa, creo que con 12 victorias tivo un descenso o Breogán. Sí. E non é moi habitual chegar... E con 13 descendeu Fuenlabrada. E non é moi habitual chegar a esas marxes, pero 11 a verás eu creo que van a facer falta seguro, sí. E veremos 12. Eso eran, bueno, xa comentamos no seu momento, pero bueno, ti falas dese Andorra-Burgos tremendo. Eu creo que o que perda recolle moitísimas papeletas, porque, bueno, Burgos é certo que ten 9, pero é penúltimo, pero fíxate o calendario que teñen do que o equipo que ora dirixe aquel que entrenara o Breogán, que despois de xogar en Andorra xogan no Palau frente ao Barça,
reciben Burgos o Unicaja que xa se sabe que quere entrar outra vez en FIBA Champions a ser posible. Exactamente, na 10ª posición, vai a pista de Valencia e terminaría na última xornada recibindo Fuenlabrada. Sí, para eles os dous partidos como a local son fundamentais. Imagino que Paco Olmos, ademais da visita a Andorra, pois sabe que as opcións de salvación pasan por sacar eses partidos no Coliseum. Veremos como chega Valencia Basket, porque ao final nese tramo de temporada podría estar xogando semifinais de Eurocup, que case sempre tenden un pouco a gañar prioridade no tramo de temporada cando se chega ao final esa competición europea. Pero bueno, para eles, lóxicamente, eu creo que o partido de Andorra é chave. De caer, pois complícaselles a situación, porque ademais creo que os averaxes están bastante repartidos. Creo que o Obradoiro, por exemplo, tiña o gañado con 2 dos 4 equipos que están metidos na pelexa. Entón, que un triple empate o averás o Obradoiro, pero si entra Betis nese triple empate favorece, exactamente. Entonces a situación incluso de calculadora. Mira, o Obradoiro que onte consigue unha victoria importante. Ten un partido tamén creo que é clave o próximo fin de semana. Recibe o Gran Canaria, que está loitando incluso por poder chegar aos playoff. Pero o calendario que lle queda tamén é moi complicado. Os nosos veciños, Gran Canaria o próximo domingo en casa. Por eso digo que é clave un partido en casa os que tedes que gañar, porque logo vai a Murcia, que non está para regalar nada, bueno, o sea, non é un equipo que precisamente se distinga polos seus agasallos e estas cousas. Despois recibe o Real Madrid na cancha do Juventud de Badalona e acaba recibindo Valencia. Sí, telita para este calendario. Ten un calendario moi complicado, o que falamos, os partidos fronte a Barcelona, Valencia e Juventud, eu creo que van a estar moi marcados pola situación de competición europea que atravesen cada anseu, porque Juventud tamén terá opcións de estar aínda en situación de Eurocup, de final ou semifinal, se o último partido de Liga, creo que coincide en mes de maio. Pero bueno, é un calendario a priori moi complexo para Monbus Obradoiro, de aí que celebraran a vitoria no Coliseum, pois como se de un título se tratase, porque era chave para eles despois de caer na pista do Fuenlabrada tamén. En Zaragoza, que perderan 2 partidos seguidos contra rivais directos. Bueno, me mandan aquí un par de fotos, unha nutrida representación de aficionados lucenses nas gradas do Wizzing Center e tamén no banquillo do Brogan unha camiseta, a camiseta de Zanamusa. Pois seguimos en tempo de descanso. Lembren, bueno, teño que dicir unha vez máis, que gusto falar desto do descenso e como está, así, con esta tranquilidade. A ver se dentro dun ano estamos así. E tal e como está este ano, porque é o que falamos, que fagan falta 11 máis a veraxe ou 12, pon de manifesto a dureza da Liga ACB esta 21-22, porque lembremos, Morabanca Andorra é un equipo pensado para playoff, pensado para facer certo camiño en Eurocup. E se pensáramos en clave cunha inversión económica importante, en clave realista, ao Brogan que lle beneficiaría que baixara. Bueno, ao final supoño que isto beneficiaría posibles orzamentos importantes que saíran fora da Liga CB. Andorra, que é un equipo que me cae moi ben. Esa é a realidade. Burgos, porque Burgos tamén ten Zaragoza son un montante económico importante, son entidades que o ano que ven, pues, de salvar a categoría, lóxicamente volvería a pelexar pues, por entrar en postos de Copa do Rei. Os erros deste ano. Exacto. Entonces, por min, que se vaxan o pozo, sinto moito, pero aqueles que podan ter orzamentos máis elevados. O ano que ven vai ser outra vez a guerra. Según está agora mesmo, o ascenso directo sería para Covirán Granada, sí, pero que ten que defendelo aínda. Ten o haberás gañado a Movistar Estudiantes, aínda que perdeu outro día en casa contra Guipúzcoa Basket, e aí ese tropezón pode facer da pelexa do ascenso directo algo todavía máis interesante. E despois lembramos que a competición da LEB volve ao formato de unha rolda de playoff previa e despois Final Four, é dicir, a final o ascenso en playoff vai se decidir en 4 ou 5 partidos, non máis aló. Veremos quen chega en mellores condicións, porque Movistar Estudiantes nun playoff tampouco vai a ter nada sinxelo. Nesa situación de Final Four, porque, bueno, máximo favorito, presión,
a LEP xa se coñece ben por estes lares, unha competición complicada, pero de ascender Granada e Movistar Estudiantes, pois lóxicamente son dúas prazas con capacidade para medrar, para conseguir orzamentos, non serían rivais sinxelos pese a ser recén ascendidos. Bueno, pues xa está a piques de comezar a segunda parte. Lembramos unha vez máis que estamos aquí gracias ao patrocinio da Vicepresidencia Segunda da Deputación Provincial e tamén, entre outros, a estes amigos. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Prove a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues dispostos a vivir a segunda parte, a situación do Brogan complicado, Madrid dominando claramente 53-29, pero unha vez máis estamos convencidos de que o Brogan vai a seguir dando a cara con toda a situación tan complicada que está afrontando hoxe o partido, e nós desde logo vamos a seguir aquí sempre, como sempre, apoiando o conxunto lucense a pesar desta tripla para Dec. Sí, xogan a situación de pick and pop, abríndose a Busel. Dende a esquina hai unha finta de axuda un chisco longa demais, que lle dá tempo suficiente a Dec, pese a non ter a mecánica máis rápida do mundo, a executar esa tripla dende a esquina. Nova máxima, máis 27 Real Madrid. Falábamos a mico pechado de que o inicio do terceiro cuarto tería que ser bo e importante para Río Brogan, porque senón as diferenzas poderían marchar a trintena moi rápido. Resposta de Kalinowski. Tripla canasta de Marzo Saúde para Tyler Kalinowski, 56-32. Sí, tras o rebote ofensivo, esa situación de defensa máis complicada para cando sale o balón fora, ter emparellamentos claros e non xestionar eses triplas. E agora canastra de Tavares tras a penetración de Jul, que dobra o balón perfectamente. 58-32, balón para Kalinowski a penetración, mete a man Tavares, balón para Madrid. No, sí. Porque toca o balón, dio colexiado no xeonllo, no muslo de Kalinowski, perda de balón Río Brogan. Aí temos a penetración, o manotazo que os que dá Tavares, menos mal, que dá no balón, pero son contundentes, son realmente contundentes. Bueno, balón para Sergi Jul, para Yabusel, o lanzamento de tres da Valde. Sí, está mal a defensa do Río Brogan, moi pasiva, brazos abaixo, e a Valde, pois, con ese pequeno espazo, non dubida e castiga con outra tripla. 61-32, Saco. Que tapón de Saco, no, falta ao final. Tavares, sí. Foi quen de sacar a falta Jordan Saco, semellaba que o Cabo Verdiano podía outra vez limitar esa opción preto do aro, e quenda de tiros libres para o congolés. Segunda falta para o xogador do Real Madrid, para o pivo do Real Madrid, Jordan Saco na liña de tiros libres, erra o primeiro, e o segundo que erra hoxe o xogador do Brogan. Ás veces as caras o dicen todo. Bueno, eu creo que saben da dificultade que o partido tiña en sí, e agora mesmo con unha diferenza rondando os 30 puntos, bueno, creo que todo o mundo sabe da dificultade de poder achegarse ou remontar a un equipo como Real Madrid cando ten esta diferencia tan favorable. Agora Dec non foi quen de controlar ese rebote, terá unha opción máis Río Brogan, bo corte, canastra sinxela. E canastra de Lukovic,
está facendo un bo partido Lukovic, unha vez máis, 61-34. Decía zonas 2-3 Río Brogan, cambia algo Belko Mersic. Veremos si tras anotación de Río Brogan cando aparece nesta disposición defensiva. Vimos ver... Ahora xustando un pouco máis nos últimos segundos de posesión. Aí está Yul para Tavares, estaba no centro da zona, desde imparable. Aí é imposible. Pues anota o seu punto número 13 para Tavares. Por lo tanto, 63-34. O Madrid prácticamente anota en todas as posesións. Está a facer un partido serio, é dicir, non a sensación de querer recuperar a súa mellor versión está a pesar bastante con ou sen Musa no Río Brogan. Eles buscan, traballar non só para ganar este partido, sino para o que lles queda por diante. Agora canastón de Belhens. Tripla canasta de Marzo Saúde, a cuarta do Río Brogan no que vai de partido, 63-37, son 7 puntos precisamente para Tribal Hayes. E outra vez a zona tras anotar. A Valde, balón no poste baixo para Yabusel. Yabusel cambia al lado contrario. Sergi Yul divide la zona, deixa Yabusel. Va a súa terceira tripla. Non vai entrar o rebote con Palmea para atrás. Tavares. O balón chega a Sergi Yul. Yul que gaña en liña de fondo. Se lleva o balón, recupera o Brogan. Sí, porque eu creo que hai un momento en que dubida sin se dar o pase, sen chegar a agarrar o balón despois dese segundo dribbling, ou sostelo, e aí é cando ten a perde. Agora a repetición con ese step back, con ese paso atrás de Belhens. Sería importante que Río Brogan volvera a encadear 2-3 posesións sendo capaz de producir, de anotar. Lukovic ira o balón para saco, a piques de cometer pasos o xogador do Brogan, o lanzamento de tapón de Tavares, balón para saco e a falta persoal clara da Valde. Sí, porque ahora mesmo o Río Brogan está con un quinteto moito máis grande. Está con, se non me falla a vista, con Cruz, Lukovic e Saco compartindo pista, e de momento a defensa de Lukovic recae sobre Bedek, pero non ten problemas para defender a un 4 desas características o internacional argentino. Pois está xogando o Río Brogan, o balón que dá no pé de Sergi Yul, voltará a xogar 14 segundos de posición o conxunto breoganista. Sí, Mersic buscando alternativas agora co triple poste en ataque, cas defensas en zona tras anotación de momento do Río Brogan. Lóxicamente tentando que o Real Madrid teña que afrontar outras situacións diferentes para ver se o seu equipo é capaz de gañar un parcial favorable. Se hai un tiro de 3 de Lukovic, o rebote para o Brogan, lanza Kalinowski, non entra o rebote para Lukovic, vai anotar Lukovic. O rebote ofensivo nesta secuencia importante, chave. Dende aquel que non dominou que saiu por liña de fondo, permitiulle a Brogan seguir traballando en ataque. O Brogan que sigue loitando a pesar de todo para seguir dando a cara frente a todo un Real Madrid. Aí Tavares que non é quen de recuperar ese balón, recupera Saco, corre Tribal Hayes, a falta que non lle pitan a Sergi Yul. Ahora creo que falta lonxe do balón de Dec perseguindo a Iván Cruz ou da Valde. Estaban os dous nesa situación da Valde. Sí. A falta da Valde é a segunda. Ambas neste cuarto. Tendo algún problema máis o Real Madrid no momento de atacar esa zona, estáse a atragantar un chisquiño. E ver como si falando con, creo que Fernando Calatrava, un dos colexiados do partido. O balón para Tribal Hayes. Hayes para... Outro tapón de Tavares. Saco Tavares desde ali arriba. Un día lle vai dar ao Meteosat. O balón para Dec, este saca para Sergi Yul. Está Dec intentando gañar o centro da zona, porque está con Belhens, que... Aí quere gañar, balón. Falta finalmente de Bel. Falta de Tribal Hayes, a segunda. No, de Iván Cruz, ao final, pitaña, que estaba na xuda por riña de fondo. Xusto no momento aí que vai buscar o xiro e dá pasado o balón, empurra un pouco Iván Cruz, sí. Bueno, pois vai a sacar o Madrid da liña de fondo, faino xa a Valde para que reciba Sergi Yul. Sergi Yul ordenando os seus compañeiros. O Sergi Yul lanza de 3, non vai entrar, ese rebote vai a caer nas mans de Iván Cruz, corre Tribal Hayes, a falta de Yul, sí, cuarta de equipo penetración. No Real Madrid, entra en bono Río Brogan.
De momento saca da liña lateral o conxunto celeste. Saída de indirectos para Kalinowski o que buscan, pero está ben a balde. O balón para Saco diante de Tavares non anota, pero vele quen de recuperar o balón e recibir a falta persoal de Tavares, moi activo, moito máis activo no rebote ofensivo. Es que está a ter moitos problemas o Real Madrid agora mesmo para controlar o seu rebote defensivo. Está Río Brogan, buscando por aí o ter máis opcións de anotar e de meterse no encontro. O que é máis importante, pelexando, que é o mínimo que se pode pedir a un equipo, non? E aí está facendo perfectamente o conxunto lucense. Por certo, parece que Hanga non vai a ser do partido hoxe, porque lo vemos aí non o chándal habitual. Balón para Travel Haynes, anota o primeiro dos tiros libres. 8 puntos para o base do Río Brogan. Ten aínda a opción de anotar un máis, que non o fai porque erra. Se quedan nos 8 puntos Travel Haynes, 4.50 para chegar ao remate do terceiro cuarto, 63-40. Insiste que a zona 2-3 o Río Brogan, que a zona par, que non lle está indo de todo mal. Foi quen de frear o Real Madrid neste tramo de partido, e agora falta de Lukovic, atacando ben a recuperación defensiva Yul. A segunda de Lukovic. Non sei se lle darán de tiro. E eu aquí creo que non é acción continuada. Polas protestas de Lukovic non teño nada claro que non lle deran de tiro. Si, están os xogadores ao rebote. Bueno, pois que lle vamos facer. Esta creo que non é acción continuada. E xa estaba en pista Poirier, había máis trocos de Río Brogan, entra Mahal Basic, entra Sergi Quintela, desfán esa situación de triple poste. Primeiro punto de Sergi Yul, dende a liña de tiros libres. Segundo para o xogador Balear, que tamén anota, 65-40. E aparece William Goss, que lembremos que ten 3 faltas. O home máis cargado do Madrid xunto con Edi Tavares, ambos os dous con 3 faltas persoais. O balón para Sergi Quintela, con Rashid Mahalbasi, que voltou a pista. Mahalbasi defendeu por Poirier, deixa para Sergi diante de Rudy a piques de perder. Sí, porque tocara o balón Alberto Abalde e perdeu o control. E aí xa perdera o control da posesión. Agora falta de Kalinowski e Yabusele, que correra máis rápido que ninguén a pista, e xa estaba no centro da pintura co norteamericano de Río Brogan ás súas costas. Segunda de Kalinowski. Vai a sacar o Real Madrid dende a liña lateral. No, da liña de fondo. Vai no facer Rudy Fernández. O balón para Yabusel. Sí, para defensa Alberto individual. Abalde. O non anotar Río Brogan, volta a individual. Poirier. O balón de Goss para Abalde. Abalde no poste baixo con Kalinowski. Kalinowski que intenta aguantar físicamente moito máis Abalde, pero non anota. O rebote para Travel Hayes. Corre todo o campo. Tapón de Yabusel. Balón no centro da pista, no centro da zona, quería decir, para Sergi Quintela. Este xoga con Travel Hayes, quedan 10 segundos de posesión. O balón para Mahalbasi. Mahalbasi quere romper a defensa do Madrid, deixa para Kalinowski, costalle moitísimo ahora boa defensa do Madrid. O palmeo de Iván Cruz, que non entra porque errou no lanzamento o Kalinowski. E agora é William Goss quen ataca a defensa do Brogan para Yabusel, fai ese sitio francés. Vai haber falta persoal de Iván Cruz. A segunda ou a terceira, non sei, a terceira. Terceira de Iván Cruz. Sacando outra vez cousas positivas ao Real Madrid en situacións de transición ou de chegar xogando. Yabusel gañando un par de faltas, e aí está a recuperación defensiva do propio francés, repetida en Movistar Plus, con ese tapón a Belhens. Pois Yabusel en a liña de tiros libres. Aí temos o xogador francés. Anota o primeiro, pasou moi ben en Atenas, dixeronme. 8 puntos para Yabusel. Todavía ten un lanzamento máis da liña de tiros libres. Sí, está gañando este cuarto Río Brogan a todo momento, pero, bueno, o Madrid xa está outra vez recuperando esa diferenza máis próxima a trintena de puntos. 9 puntos para Yabusel, marcador en 67-40.
O balón para Trevor Hayes, non sei que indicacións facían desde o banco do Real Madrid, que non presionaran. No, creo que según din lido os beizos dos auxiliares de Pablo Laso era no switch, non querrían cambiar agora en algún tipo de bloqueo, non sei se con todos, se con algún xogador en concreto do Río Breogán. Hai canasta de Kalinowski, 67-42, balón para Rudi, faise sitio, lanza Rudi, non anota, recolle o seu propio rebote, a terceira Yabusel anota, 11 puntos para o francés. Sí, xa está na súa media, con 10 os máximos anotadores do Real Madrid en Liga CB. Mahalbasi, balón para Kalinowski, o balón que dá no pé de Poirier, seguirá xogando Breogán con 14 segundos de posesión. Aí temos a repetición da última canasta de Kalinowski. Sí, superando un contra un a Fabián Coser, ainda que toca hai o palmeo, pero é do propio Poirier. Sí. A man é de Poirier. E agora piques de perder, non? Finalmente perde e opción para montar outra transición do Real Madrid. O balón para Caser, que está completamente só, non anota. O balón para Mahalbasi, subindo o balón o pívot. Continúa Mahalbasi con Poirier. Que pase de Mahalbasi. De Mahalbasi, canasta de Iván Cruz. Está probando moitas cousas novas Melkomersic, agora fai xogar xuntos aos 2-5, a Mahalbasic con Jankovic, pero Jankovic atrás outra vez necesita gañar un pouco máis de actividade porque vai moi tarde nesa situación por liña de fondo que busca gañar Yabusel para atacar poste baixo, comete a falta e o francés ao tiro libre. A segunda falta de Jankovic no partido de hoxe, vemos a preciosa asistencia de Mahalbasi para a canasta de Iván Cruz. Entra tamén Eric Quintela, os dous irmáns en pista. 6-9, 4-4, 2-13 para o remate do terceiro cuarto. E a Busera anota o primeiro dos tiros libres. Sí, he preparado Anthony Randolph que entrará por Yabusel se queda anotar o segundo desta quenda. 70-44, segundo lanzamento para o madridista, tamén unha nota. Balón para o Río Breogán, entra Randolph, efectivamente. O que está subindo o balón para o conxunto lucense é Eric Quintela. O balón para Rassim Mahalbasi no poste baixo. Mahalbasi, Poirier, eu creo que hubo falta aí de Poirier, pero pitan a segunda. No, creo que recoñecen a de Poirier, cando fai. Pero digo, ao segundo golpe que lle dá a Mahalbasi. Segunda falta para Poirier. Ao final, sí, pero o rótulo estaba mal, porque poñía Coser e non está ni tan siquiera en acción. Ten que ser de Poirier e moi curto tiro libre de Mahalbasic. Erra Mahalbasi o primeiro dos tiros libres, segundo para o xogador con pasaporte austriaco que si anota 7 puntos. 71-45. Xogando o Real Madrid, William Goss va a lanzar de 3 gols, canasta tripla. Castigando a axuda moi longa de Sergi Quintela, que deciden axudar dende lado de para controlar o rol profundo de Poirier, porque ten ameaza aí o francés para finalizar o aro, e despois William Goss con todo ese espazo castiga con esa tripla e outra vez o máis 29, Paco, para o Real Madrid. Balón Eric Quintela, lanza de 3 Eri, non vai a anotar, o rebote para Poirier, non finalmente Caser quen se queda ca posesión, reclama a presencia de William Goss, que é o que ten agora a bola, buscando a millor opción de un compañero, atopa Randolph, de 3 Randolph, canasta de Randolph, terceira triple para este xogador. Sí, estaba a gañar, falábamos, o cuarto o Río Breogán, pero pouco durou porque xa está o parcial en 21-16. O Río Breogán está a costar un mundo chegar a poder anotar 20 puntos nun cuarto, unha nova máxima, máis 32 para o partido Belcomersic. Porque resta 1 minuto 7 segundos para chegar ao remate do terceiro cuarto, tempo morto que solicita o adestrador do Río Breogán
Real Madrid 77, Brogan 45. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues 1 minuto 7 segundos para chegar ao remate do terceiro cuarto. O Madrid que sigue, como é obvio, dominando con absoluta claridade, 77-45, Río Brogan intentando por todos os medios ofrecer a maior resistencia posible, pero hoxe, obviamente, as circunstancias fan que non sea o día máis indicado. O partido que se vai a reanudar, así que remate este tempo que solicitou o técnico croata do conxunto lucense, pouco máis que decir polo tempo que resta de partido, Edgar. Sí, agora mesmo pois é unha utopía que Río Brogan poda remontar o encontro ante un Real Madrid moi serio durante prácticamente os 30 minutos que se levan disputados, e veremos se Veljko Mrsić pois continúa con algunha probatura como as que leva xa feitas durante o partido. A última delas, pois, facer coincidir os dous cincos, e agora pasos de Jankovic, perda tras o tempo morto do exseleccionador croata, e oportunidade para seguir ampliando a renda a prol do Real Madrid. Era un bo pase... Son pasos. Sí, son pasos, un bo pase de Mahalbasi, tropezou aí, chocou e despois xa co balón agarrado seguiu cos apoios. Aí perdeu o apoio de aí os pasos. Bueno, balón para Caser. Fabián Caser con Gos espera o bloqueo contundente deste terceiro cuarto. Sí, hai 8 segundos de diferenza, co cal o Real Madrid tería opción a unha posesión máis, e se ademais de novo consigue un roubo. Jankovic aí nun mismatch con Rudy ten que intentar fixalo, non deixar a Rudy que teña capacidade para poderlle anticipar. 6 segundos, Randolph que busca un novo lanzamento, non vai a entrar. Chegamos ao remate do terceiro cuarto. O Madrid que sigue dominando con claridade, 77 para os de Laso, 45 para os de Veljko Mrsić. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pois vivindo esta matinal de domingo, cando son as 2:10 da tarde, o partido que enfrenta o Real Madrid, un Real Madrid que chegou inmerso nunha crisis, que se atopou pois un Brogan de circunstancias, un Brogan Sizanan Musa, un Brogan que non tivo tempo nin de asumir a lesión do seu referente e moito menos de preparar absolutamente nada, porque lembren, a lesión de Zana Musa se produxo o pasado xoves no partido frente a Manresa. Tan só un adestramento para poder asumir esta ausencia tan significativa e ante un equipo como o Real Madrid que saiu, obviamente, que sendo consciente de que tiña unha magnífica oportunidade para retomar de novo, por menos para callar durante unha semana pois todas as críticas que están vindo encima, porque creo que tamén mentalmente é moi importante. Empezan xa os play-off da Euroliga. Sí, ademais estaban con esa pelexa xunto co Barcelona por liderar a fase regular da Euroliga. A crese de resultados ao final mantenlles o factor cancha, pero bueno, o emparellamento é contra Maccabi de Tel Aviv.
para eles entrar na Final Four pois non deixa de ser un objetivo prioritario na temporada. Teño na man outra perda de Río Brogan nesta reanudación, falta de Jankovic. Non semella que este sendo especialmente productivo para Breogán o de xuntar os dous cincos. Non foi en toda a tempada, non hubo maneira. Bueno, eu creo que cando era con Larsen só lembro o partido de Murcia para emparellalo con Radovic en situacións de poste baixo, pero Larsen ten problemas para defender a 4 nesta competición. Jankovic, pois, bueno, tampouco é un 4, necesita ademais opcións de cortes, de continuacións preto do aro, con Mahalbasic o mellor ten algunha posibilidade cando o austriaco está xogando de pasador en situacións de poste alto, pero non é sinxelo axustar. Mahalbasic, balón para Jankovic de 3, toma. Claro, non entra, xa sobraba decirlo. Balón para William Goss. Continúa Goss, faise sitio, lanza Goss de 3, o balón que non toca aro. Eso que ni Taboiro ni nada. Eric Quintela quedarase un pouco enganchado na situación de bloqueo directo e tiña espazo para anotalo. Pero bueno, semella que este cuarto vai estar un pouco complicado de darlle intensidade, porque bueno, o partido está decidido. Sí, balón para Mahalbasic, lanzamento de 3 que non entra, pelexa aí Jankovic polo balón e consigue que siga a posesión en poder do conxunto lucense. Aí temos a repetición dos 2 puntos anteriores de William Goss. Vai sacarlo antes da liña de fondo Mahalbasic. Balón para Sergi Quintela. O lanzamento de Kalinowski de 3 que non vai entrar, o rebote para Poirier. Son 3 tiros complicados, un deles pouco natural, como a tripla de Jankovic. Mahalbasic sabemos que pode meter algunha de xeito esporádico, pero no mellor tampouco é a opción principal. E agora Poirier que está a piques de salvar o balón facendo bater contra as pernas de Mahalbasic e canastrar o pasado de Eric Quintela que lle saca falta a Anthony Randolph. Efectivamente, falta de Randolph. A segunda que valen os 2 puntos de Eric Quintela, moi boa acción do base lucense, que ademais terá pois un lanzamento adicional. Vamos a ver o lanzamento. Non é falta, non hai ningún tipo de contacto. Creo que o colexiado tivo que estar nunha posición onde o mellor non tiña todo o campo de visión necesario para contemplalo, pero Eric Quintela non pode aproveitar esa situación de lanzamento adicional. E 79-47. O balón para William Goss, para Randolph, con outra vez Goss, o bloqueo de Poirier. Vai a perder Goss, non, controla finalmente Poirier, ten que lanzar de 3, Poirier non vai a entrar, de posesión. E o balón para o Breogán, Mahalbasic. Demasiado bote de William Goss. Con Ubal, que voltou a pista, Mahalbasic faise sitio, saca para Jankovic, de nuevo Mahalbasic. Mahalbasic gaña a liña de fondo, canasta de Mahalbasic. Como sempre, esas situacións de pivote hacia a liña de fondo, protexéndose co aro pasado. 7-9-4-9, 7-22 para chegar ao remate do partido. E imos ver agora a acción de William Goss, o balón para Randolph. En esta ocasión errou o xogador do Real Madrid. Sí, con pasaporte esloveno, Anthony Randolph, ex de Minnesota Timberwolves. Eric Quintela faise sitio ante falta William Goss, a cuarta. Vai a quitar a falta o base do Madrid. Cuarta falta. Aí tamén Eri apoia o brazo para sacarse de encima a William Goss. Queixábase Poirier de que envolver a Mahalbasic. É certo que vendo esa repetición de Movistar Plus, sí que Camán se oseita un chisquiño a cadeira, o que pasa que prácticamente non se ve.
e de aí que gañara ese espazo por liña de fondo, estivo listo Mahal Basic. Bueno, pois lanza Quintela, 79-51. Baixa dos 30 Río Brogan, despois de bastantes minutos. Bueno, pelexando porque a diferenza non sexa tan amplia, sexa unha malleira tan contundente, e veremos se o Real Madrid tamén, bueno, pues comeza a darlle minutos a Juan Núñez e algún xogador algo menos habitual na rotación. Bueno, pois hai falta persoal o Benderi, o de Ubal. Dos dous, pode ser, sí. Agustín Ubal. De Ubal. Finalmente a falta é de Agustín Ubal. Balón, bueno, o Brás está en 51 puntos. Falta de Eric Quintela. Un tempo mirando as mínimas anotacións do Río Brogan en partidos en ACB, e entón, bueno, pois, ahora xa con 51, pois xa nos podemos olvidar dese dato, non? Vai a xogar o Real Madrid, William Goss. William Goss intenta la penetración, tapón aí de Jankovic, sí, pero se perde por la línea de fondo, seguirá xogando, polo tanto, o Real Madrid con 7 segundos de posesión, eso sí. Aí temos o tapón de Jankovic sobre a penetración de Goss, xoga o Real Madrid, 4 segundos, o balón nas mans de Anthony Randolph, lanza Randolph de 3, non entra, o rebote para Goss, falta de Agustín Ubal, a falta de Ubal será a terceira. Terceira falta para o xoven xogador uruguayo, da que xoga con pasaporte italiano. Lembremos que non é xogador de formación. No, por unhos meses, ca nova normativa de formación que cambiou recentemente. Bueno, pois vai a sacar o Madrid, de Poirier a Goss, o balón para o galego Abalde, a penetración de Abalde, que non entra, falta persoal de Jankovic. Sí, por comentar algo, si tamén comezan os playoffs de ascenso de Prata Lebouro, onde un equipo galego como COP pues, busca retornar como mínimo a unha categoría que por historia merece competir. E aí está tamén o que falábamos, a presencia de Juan Núñez. Que se xogou co Agustín Ubal, sí, porque, xa se pegaron varias veces. Sí, de feito, na fase final da Euroliga Junior o ano pasado en Valencia, pois xogaron a final, estaban os dous, son vellos coñecidos do mundo sub-18 e sub-17. Abalde que anota os dous tiros libres, a diferencia outra vez nos 30 puntos, 81-51, quedan 6-12 para chegar ao remate do partido. O balón para Quintela, Eric Quintela deixa para o lanzamento de 3 que si entra. Amigo Iván Cruz. Canasta, tripla canasta de Marzo Saúde para Iván Cruz, 5 puntos para o xogador do Río Breogán. Lanza a Abalde, que non vai a anotar o rebote para Iván Cruz, corre Agustín Ubal diante de Juan Núñez, Ubal que se vai hacia adentro, tapón de Poirier, que pero vale a canasta, sí. Primeiros puntos de Agustín Ubal con la camiseta do Brogan na Liga CB. Estabas o balón caendo, xa baixara do seu punto máis alto. Aí 81-56. Despois desta canasta de Agustín Ubal, non sei se queren revisala. Sí, é que na repetición, non sei se pediría challenge Pablo Laso, non o sei. Na repetición non está caendo. A miña sensación é que non está caendo. Aí temos a repetición, a penetración de Agustín. Porque aí xa o timing de Poirier é moi bo. Non é goaltending, non está caendo ese balón, está en trayectoria ascendente. Para min, veremos o que sinalamos colexiados, pero igual desde que cambiar o momento de anotación Agustín Ubal que camisola celeste do Río Brogan. Bueno, pois esperando a ver a decisión dos colexiados. É que non sei se é challenge ou simplemente que un colexiado ten unha sensación diferente o que pitou a canasta e deciden revisalo. Sinceramente que non seña unha petición de Pablo Laso. Pero bueno, en calquer xeito estaría no seu perfecto dereito, eso que quede claro. Bueno, pois esperando
A ver o que deciden os colexiados. Agustín Ubal, moi atento, non vale a canasta. Sí, a sensación que tiña que a primeira repetición de Movistar Plus era que ese balón non estaba en trayectoria descendente. Dá a sensación de que algún dos outros colexiados tiña unha opinión parecida. E bueno, Agustín Ubal terá que seguir intentando esa canastra de debut. Bueno, pois xoga o Real Madrid, tachamos ese grafismo interesante, 8 tapóns o Real Madrid na mañá de hoxe. Bueno, pois balón para Núñez, que ha de xogar ben o pase para... falta de Jankovic, que, bueno, que se desespera, pero que é certo que está indo un pouco tarde a casi todo atrás. Que a quinta. Aí está, outra vez, uso das mans, falta clara, agora xogando de 5 con Iván Cruz como parella interior. Non, a cuarta, ainda é a cuarta de Jankovic. Sí, porque é verdade un Jankovic que conoce perfectamente un antes que non era. Un Jankovic que coñece este pabillón perfectamente dos seus meses con Movistar Estudiantes, que é a súa anterior experiencia en Liga CB, aínda que non rematou a temporada co conxunto colexial. Radolf, que anota os dos lanzamentos de tiros libres. 8-3-5-4. Quedan 5 minutos 20 para chegar ao remate do partido. O balón para Quintela. Quintela que quere ir hacia o do Madrid. Canastón de Eric Quintela e ademais falta persoal. Sí, atacando mismatch con Anthony Randolph, pero sendo agresivo, indo a buscalo, e despois esa bandexa por elevación bicando taboleiro para superar a Poirier. Pois ten un adicional Eric Quintela que leva pois no partido 6 puntos. Que sexan 7. Son 7 despois do adicional. 83-57. Xogando o Real Madrid. Núñez. Vemos que o Madrid ten de baixa por unha lesión de longa duración a Locén. E por aí que se empeña que meter hoxe unha de 3. Sí, quedou aí ocupando a esquina. Pero non conseguiu. Non ten ese rango todavía establecido. O rango tiro libre aí sí que pode anotar de xeito máis habitual. Eric Quintela, dende moi lonxe, lanza asumindo responsabilidade, non entra. O rebote para Poirier. Xoga o Real Madrid con Poirier. O balón para Juan Núñez. A Valde, penetración da Valde, canasta de Alberto Abalde. Saindo de indirectos, o xogador Ferrolán, rizando e indo agresivo a Polo Aro. E se queres, Paco, tamén podemos comentar que, bueno, o Río Brogan terá unha semana máis para traballar nesta nova estructura, neste novo escenario que se lle presenta, pero, bueno, o partido contra a Casa de Monzaragoza, ca necesidade que teñen os maños nesa pelexa polo descenso, vai exixir unha versión moito mellor da amosada hoxe en Madrid a prol do Río Brogan, non pola diferenza no marcador, senón tamén por esa sensación de agora mesmo ser un equipo o que ofensivamente custa moito obter vantaxes. Hoxe ese é un dos maiores problemas. Están revisando si é de dos, tiro libre, pero non, creo que o balón xa estaba pasando, sí. Vanlle dar un tiro libre normal. E dicía eso porque o partido contra Zaragoza, bueno, implica moitos outros equipos tamén, e agora mesmo, pois, esa fortaleza no Pazo que amosou o Río Brogan todo o ano, bueno, non é algo que este tan asegurado según vai o partido hoxe en Madrid. Está unha versión moito máis pobre deste equipo. Vai ser un partido no Brogan vai a ter moitísimo apoio, obviamente o Pazo dos Deportes como habitual, pero mira, todo Burgos, todo Andorra, todos os nosos amigos e veciños de Santiago, sí. Todos... Bueno, Burgos igual co triple empate si solo é con Zaragoza, pero necesitan gañar. Exactamente. O sea, todos esos pendentes do que faga o Brogan frente ao Zaragoza. É dicir, o apoio vai a ser importante.
Bueno, pois Bercomer sí que solicitou un tempo morto. Bueno, eu creo que para seguir traballando e correxindo situacións que podan servir a futuro, que me parece moi ben. Ti dicías antes, está sendo casi un adestramento no sentido de que se está probando cousas, se está dando xa minutos a outros xogadores, bueno, pois dando aí un paso adiante. Nesta imaxe tamén vemos a outros xogadores apartados, a Trey Tompkins, un Trey Tompkins que esta era a 7ª temporada no Real Madrid, que, bueno, que hai que contalas tamén nun americano, que tampouco vai a pechar un ciclo moi bo para él a nivel individual e colectivo. Injustificable. Que dous xogadores profesionais foron 3, pero bueno, estos dos que apartaron. Da situación na que está o Madrid, na situación na que chegaba a Atenas, que a noite antes do partido salgan e cheguen de madrugada. É dicir, eso non é ni de un profesional ni de naide que... O sea, é absolutamente injustificable. Eu non o podo entender. Bueno, son decisións que levan aparelladas consecuencias. Claro, por eso digo están. Que en outras circunstancias podes máis ou menos ser máis flexible, empatizar cunha situación determinada, abrir un pouco a man, decir, bueno, sempre decimos, non? Son xente moi xove e tal, pero amigo, en este caso non hai ningún atenuante para estes xogadores. Bueno, pois na liña de tiros libres, Jankovic, que anotou os dous. Anotou os dous, que non deixa de ser unha noticia. 85, non, anotou un 58. 85-58, 3 minutos 40 para chegar ao remate do partido a balde diante de Cáchinas, que leva bastante tempo no banco, robou Ubal, balón para Cáchinas, se frena Cáchinas, xoga con Eric Quintela, bloqueo de Jankovic, aí vai Quintela, canasta. No palmeo de Jankovic, creo. Agora Mersic, lóxicamente, está dándolle minutos aos menos habituais, ponlo a Cáchinas ao final, por lo menos é o rótulo de Movistar Plus. 85-60. Dándolle minutos aos menos habituais e, sobre todo, bueno, guardando un pouco tamén as pernas de Belhens, Kalinowski e Mahal Basic, porque, bueno, ao final van a ser xogadores chave daqui a final de temporada, e Ubal buscaba esa penetración a dereitas, erra despois de rebote ofensivo Jankovic, e terá outra oportunidade máis Río Brogan. O balón para Agustín Ubal, que quere anotar, aí vaise de novo Ubal, outro tapón de Poirier, agora sí. Agora vale. Porque tocou Taboleiro, balón antes, e semella que tiña que ser un tapón ilegal o que levar aparellada a situación de canasta de Ubal, que estivo moi ben xesto técnico de aforrar un paso, roubar un paso, finaliza co apoio dereita, man dereita. Bueno, pois primeiros puntos do Ubal, ahora sí xa o podo decir, que a camiseta celeste do Brogan. Que van a revisar outra vez. Van a revisar outra vez. Pero mira que están pesados que as revisións pola mañá. E ollo que... o balón da no Taboeiro. Está aí no límite, sí. Eu creo o balón da no Taboeiro, por lo tanto, é ilegal Agustín Ubal. O pobre do rapaz. Do de antes. Sí, o día da marmota de Agustín Ubal en Madrid, dúas situacións prácticamente idénticas, revisadas. Non o podo creer. Eu creo que toca Taboeiro. Sí, eu creo que sí. Toca Taboeiro e despois xa cando... Por casi nada, pero ese xesto técnico... Vale a canasta, por fin. Ese xesto técnico de aforrar o paso é chave para que pudera... impedir que Poirier chegar a tempo, e lóxicamente ledo claro. por esa situación, porque, bueno, levaba intentando xa 3 ou 4 ocasións para ter 2 puntos. Bueno, 85-62, 2-40. Sí, maquillando un chisquiño a diferenza, agora no máis 23 para o Real Madrid. A Valde que non vai a anotar de 3, o balón que ofensivo, rebote ofensivo para o conxunto branco. William Goss mandando os seus compañeiros, defendido por Eric Quintela, Goss que queda liberado, lanza, canasta triple de William Goss. Unha situación moi semellante no bloqueo directo, quedando Eric Quintela totalmente pinchado, sin actividade de Jankovic para parar un chisco ou facer dubidar o manexador de balón, totalmente aberto e liberado, pois nesta ocasión sí que William Goss non erra e non perdoa. Vamos a repetir, Jankovic repetición se queda sin ningún tipo de actividade,
nin tan siquera unha defensa, nada, non está. Entendo que a William Goss ao mellor non quera facer un show moi agresivo, pero a comunicación na situación de bloqueo ten que ser mellor nese caso, e, bueno, polo menos un chisquiño máis de actividade. Lanzamento triple de Agustín Ubal, que non entrou William Goss co balón para Radolf. Para Alberto Abalde que quer xogar un balón no poste baixo para Poirier, que lle costou controlar, pero que controla aí xogando con Jacobs, que podría cometer a quinta falta, non o comete, e ademais non anota Poirier. Non tivo un bo control do corpo Poirier cando é capaz de conseguir meter a Jankovic na vertical do aro, despois vai demasiado apresurado a finalizar e o seu equilibrio non é bo para xogar esa situación de poste. Balón para Agustín Ubal que quere facer sitio... Falta de Juan Núñez, etcétera, tiros libres. O que comete Juan Núñez é a súa primeira falta persoal, Agustín que irá á liña de tiros libres. Estamos xa, pois a falta de pouco máis, 70 segundos para chegar ao remate do partido, 77 para ser exactos. Paco, pois resultado final da mañá de hoxe, Unicaja 64, Lenovo Tenerife 95. Tremendo ese resultado, además Unicaja parecía que non. Sí, pero bueno, viña de gañar no Palau. Lenovo Tenerife falámoslo precisamente no partido que confrontaba a Breogán, está atopando unha liña moito mellor de xogo neste tramo de temporada, pero bueno, un máis 31 no Carpena, bueno, é unha peza de caza maior casi. E no outro partido da xornada, Gran Canaria 56, Bilbao Basket 59. Ollo tamén a Bilbao Basket porque é competidor claro con Río Breogán por esa décima plaza, a derrota de Unicaja, bueno, esa pelexa por Europa vai estar tamén aí. Ahora mismo o tema vai estar complicado de que Breogán poda defender a súa posición nestas circunstancias. Bueno, pero eu creo que debe ser se o playoff se complica, que parece eso claro. Eso é unha utopía. Moi claro. O obxectivo que hai que marcarse nas últimas jornadas de competición, bueno, pues intentar defender esa plaza que daría dereito a optar a unha invitación da FIBA. Bueno, se Bilbao é capaz de gañar en Canarias esta derrota de Unicaja, bueno, os de Montbrú presentan unha candidatura clara. O que sí digo é que, claro, como se complica moitísimo as circunstancias, o lanzamento de 3 de Iván Cruz que non entra, pero anotou unha canasta anterior, 90-65, é que o que sí estou convencido, o partido xa vai a rematar, o Madrid non ataca, Juan Núñez para, e vemos os xiareiros do Río Breogán alrededor dun centenar, creo que se desplazan. Animando o conxunto lucense, xa chegamos ao final do partido, o marcador, aí temos a Pablo Laso, xogadores de ambos os dous equipos saudándose, dende logo, dos 3 partidos que xogaron este ano estes dos equipos. O máis cómodo para o Real Madrid, sen dúbida. O máis cómodo para o Real Madrid, o Breogán, que tuvo que afrontar este partido nas circunstancias das que antes falábamos, ver comer si falando cos colexiados, os xogadores do Río Breogán nun corro no centro da pista, e decía Edgar que o que si estou convencido é que evidentemente o Breogán perde potencial ca ausencia de Zana Musa, pero tamén teño moi claro que a imaxen de hoxe, de eses momentos de non saber que facer, a que xogar, vai a ser moi distinta nos próximos partidos, porque hai ese tempo para traballar, e dende logo non é imposible sustituir a un xogador como Musa, pero sí que o equipo saga xa con unha mentalidade distinta, con outra forma de xogar, bueno, buscando outras cousas. Sí, sobre todo que teña unha semana completa para poder traballar pues eso, novos quintetos, ao mellor meter algunha situación nova de sistemas para cambiar algunha cousa con respecto ao que buscaban xogar con Sanam Musa. Bueno, en definitiva, gañar un pouco de tempo. É evidente que esta salida xa era complicada de por sí, co potencial intacto. Bueno, pois se quitas a peza máis valiosa do taboleiro, neste caso casi vale polo rei e pola raíña de xedrez Sanam Musa,
pois é evidente que vas a ter máis dificultades. Non só é o que anota, o que... No, é toda a atención que ten ao seu alrededor. A atención da defensa contraria. Nos anteriores partidos do Real Madrid, a Valde exclusivamente encima de nada máis recibir tiña axuda. Facilita a produción dos seus compañeros de maneira indirecta. Esa é unha realidade. Eso é o que hoxe bueno, pues non tiveron os deber comerse, pero insistimos que hoxe non era precisamente o mellor día. O Breogán non tuvo tempo para recuperarse do mazazo que implicou para armarse anímicamente, pero tampouco para prepararlo tácticamente. Veremos outro Breogán estou completamente seguro, o próximo sábado na visita do Casademón Zaragoza. De momento, hoxe no Wizzing Center de Madrid, lembren, Real Madrid 90, Río Breogán 65, moitísimas gracias Lolo Bello por estar aí. Hoxe, terminamos unha hora decente, incluso dá tempo a tomar algo antes de comer, ou non? Sí. Bueno, Alex Gato, que xa estará facendo de fai un rato. Edgar Paz, moitísimas gracias. A vos, o próximo sábado estaremos no Pazo dos Deportes. Lembren, se non estou trabucado, ás 9:15 o próximo sábado no Pazo dos Deportes, Río Breogán, Casademón Zaragoza. Teñan todos ustedes unha moi boa semana. Sobre todo, falábamos o que lle decía un pouco